Boa tarde a todos e a todas. Antes de dar comenzo coa sesión ordinaria deste pleno da Corporación Municipal, imos a proceder a un minuto de silencio. Sí. Quería preguntar por que na orde do día do pleno non aparece como primeiro punto a aprobación das actas dos plenos que xa se teñen celebrado. Acabo de preguntarlle precisamente iso a secretaria. Ten a palabra a secretaria. Simplemente porque non están rematadas por un tema da videoacta, pois non se puideron traer, se trairán na vindeira sesión. Pasamos ao primeiro punto do orde do día, que a aprobación definitiva se procede da Ordenanza Fiscal Xeral de Xestión, Liquidación, Inspección e Recadación do Concello de Pontareas. Ten a palabra o señor Represas. Boa tarde, traemos aquí como primeiro punto deste pleno a aprobación definitiva da Ordenanza Fiscal Xeral de Xestión, Liquidación, Inspección e Recadación do Concello de Pontareas. Esta ordenanza encara xa con este trámite a súa tramitación final, viu a aprobación inicial, como estipula a normativa, abriuse un período de alegacións na que se recibiu unha única alegación por parte do concelleiro do bloque, o señor Vázquez. Recibiuse esa alegación e, unha vez analizada polo Departamento de Tesorería Municipal, propónse desestimar a alegación primeira, terceira, sexta, oitava, novena, número 15, número 17, en este caso a alegación 17 parcialmente, segundo o detalle que se indica no informe emitido pola Tesorería Municipal de data 15 de outubro de 2025. En segundo lugar, estimar as alegacións segunda, cuarta, quinta, sétima, décima, 13ª, 14, 15, 16 e 17, a 17 tamén parcialmente, segundo se detalla, como decía, no informe da Tesorería Municipal, e unha vez que se desestiman parte das alegacións e se estiman outra parte das alegacións coa finalidade de mellorar o texto, pois propónse a aprobación definitiva da Ordenanza Xeral Reguladora de Xestión, Liquidación, Inspección e Recadación do Concello de Pontareas. Esta ordenanza, inda que se aproba agora, por obxectividade e por aplicabilidade, entrará en vigor o 1 de xaneiro do vindeiro ano 2026. Isto quere dicir que por primeira vez o Concello de Pontareas contará con este tipo de ordenanza fiscal xeral. Era
é anormal que un concello deste tipo non contase ata o día de agora con este tipo de ordenanzas. En casi todos na administración municipal esta ordenanza, digamos que é a número 1, non? É aquela que regula, establece unha norma marco, unha estrutura marco para aplicar todos os tipos de ordenanzas de prezos públicos, de tasas, bueno, todo tipo de ordenanzas que teñen que ver coa recadación municipal. E, pois, a pesar que a ordenanza número 1 que se debería ter aprobado no seu momento, pois, bueno, pasaron os anos e non se aprobou. Como dicía, quero remarcar que esta ordenanza supón un avance decisivo na modernización, simplificación e digitalización da administración tributaria municipal, promovendo unha relación máis clara e próxima coa cidadanía, fomentando a transparencia en todos os procedementos fiscais. Os obxectivos principais desta nova ordenanza, que entrará en vigor o 1 de xaneiro do vindeiro ano 2026, céntrase en establecer un marco normativo xeral que regule de forma coherente e unificada todos os procedementos fiscais municipais, ademais de modernizar a xestión tributaria apostando pola administración electrónica e a tramitación automatizada, co fin de acadar unha administración máis áxil, eficiente e accesible. Outro dos piares fundamentais que pretende o Goberno con esta ordenanza é garantir unha maior información, asistencia e transparencia para a veciñanza, facilitando o acceso aos procedementos e a normativa tributaria. Finalmente, a ordenanza pretende adaptar todos estes procesos ás características e necesidades específicas do noso concello, facendo que a xestión fiscal sexa máis próxima, xusta e eficaz. Entre as novidades e medidas destacadas que introduce a nova ordenanza, pois cómpre subliñar o uso do selo electrónico e a autorización da actuación administrativa automatizada para determinados procedementos, o que permitirá agilizar trámites e mellorar a eficiencia na xestión. Así mesmo, tamén se crea un plan de pagos personalizado co obxectivo de facilitar o cumprimento dos tributos de vencemento periódico por parte da cidadanía. Tamén establecese un sistema de consultas tributarias formais e un procedimento específico de aprazamentos, fraccionamientos e inspección tributaria. Tamén condénase, xa remato, exímese todas as débedas inferiores a 6 euros, que teñase co Concello. En definitiva, pois eso, co esta ordenanza o Goberno reafirma o seu compromiso cunha xestión pública responsable, transparente e orientada á cidadanía, que sitúa Ponteareas, pois na senda da modernización institucional. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, bueno, eu tiña bo día, boa noite a todos e a todas. Eu tiña unha cuestión de orde que era intentar adiantar as mocións que teñen que ver cunha participación social, como pode ser a sanidade pública, que quedou pendente xa do anterior pleno, como pode ser tamén a comparecencia do concelleiro, punto de urxencia, que creo que sí que vais a adiantar, e tamén as mocións que presentou tanto o Bloque Nacionalista Galego como Ponteareas en Común relacionadas ao 25 de novembro por unha cuestión única e exclusivamente de cronograma, tendo en conta que o pleno de hoxe non se vai a acabar. Dito isto... Respóndolle, imos adiantar todo, pero despois dos 7 puntos do Goberno irá o punto extraordinario e urxente que presentou o señor Represa xunto coa comparecencia e despois as mocións, como dixo vostede. Moitas gracias. Este mes, durante estes meses, levamos vivido uns plenos un pouco convulsos, con palabras un pouco gruesas, con actitudes bastante indecentes, con incluso plenos a porta pechada, sin a participación da oposición. Isto é unha anomalía democrática. Levamos 2 meses sin pleno ordinario e hoxe recuperamos, por así decir, a normalidade, ou eso creemos que vamos a recuperar a normalidade, pero as traballadoras do SAF siguen en folga indefinida. Esta é unha situación. Entón, estes días, desde Ponteareas en Común, levamos participado en numerosas manifestacións, concentracións que teñen que ver co SAF en Ponteareas, que teñen que ver cos coidados a nivel galego, que teñen que ver con Palestina, que teñen que ver co profesado, e a mí me gustaría compartir unha reflexión que non é única e exclusivamente miña, pero que me gustaría ler. Sabedes que non son moi dado a ler as miñas intervencións, pero desta vez quería ler. E comeza así. O calor que impide dormir, a ansiedade de non chegar a fin de mes, a sensación de vivir nun mundo que se estreita nun sistema que degrada as nosas vidas. Un sistema que na súa lógica de acumulación está en guerra contra a vida. Trátase dunha arquitectura económica, política e ideolóxica que reproduce explotación e desigualdade.
está drenando literalmente o planeta e as xentes traballadoras. O capitalismo quitou definitivamente a súa máscara e liberou a besta autoritaria para impoñer unha orde nova, que, dende logo, non saímos ben paradas se somos mulleres, migrantes, ecoloxistas, persoas LGTB, sindicalistas ou traballadoras conscientes, se somos persoas pobres ou vulnerables, se nos negamos a un xenocidio. Fronte aos proxectos coloniais dos poderosos, de Trump, do sionismo, daqueles que creen que o mundo debe organizarse sobre o despoxo e a violencia, millóns de persoas erguemos a nosa voz. Atopámonos nas prazas, nas universidades, nos lugares de traballo, na porta do noso concello. Decidimos non calar máis, transformar a dor en dignidade colectiva, en forza de empurre, porque se eles rompen o taboleiro para blindar privilexios, que nos impide a nós rachalo para repartir dignidade? O que nos move non é o medo, é o amor, entendido como xesto político, a forza que converte a empatía en acción, que fai da vulnerabilidade un lugar de poder, que transforma o coidado en insumisión colectiva. Ese amor organizado debe ser a ferramenta máis radical para abrir horizontes que aínda non existen. Dende PENC, dende Pontareas en Común, na nosa condición de organización solidaria e internacionalista, comprometémonos coa loita pola autodeterminación dos povos do mundo, na loita polos dereitos da clase traballadora e na defensa, sen matices, dos dereitos humanos. Fronte ao discurso do goberno tripartito de Pontareas que leva 2 anos aplicando silencio cómplice, nós berramos dende sempre e de forma especial dende o 7 de outubro de 2023 Viva Palestina Libre. Fronte ao discurso do goberno tripartito de Pontareas que nega a voz ás traballadoras do SAF, nós berramos todos os dereitos para as que coidan. Fronte ás políticas de recortes e desmantelamento da sanidade en xeral e contra o colapso da atención primaria en particular, dende Pontareas en Común berramos, dende sempre, que o público é servizo e o privado beneficio. Fronte a unha Consellería de Educación que condena a miles de alumnas e alumnos con necesidades educativas específicas, que afoga ao profesorado con perda de dereitos laborais curso tras curso, dende Pontareas en Común berramos, dende sempre, viva a educación pública. Onte, hoxe e sempre damos as grazas a todas as xentes organizadas na defensa da paz. Damos as grazas ás plataformas en defensa da sanidade pública e ás traballadoras e traballadores da sanidade que loitan por unha calidade asistencial mellor. Damos as grazas ao profesorado que hoxe está en folga pola defensa da educación pública e de calidade. Damos as grazas ás nosas traballadoras do SAF de Pontareas que son exemplo de dignidade. E berramos alto e claro, como se dice nas rúas, que non hai outra maneira ou coa patronal ou coa clase obreira. Recordo que o público non pode facer ningún tipo de manifestación e, de todas as maneiras, vou a recordar ao señor de Pontareas en Común que estábamos a falar de aprobación definitiva se procede da Ordenanza Fiscal Xeral de Xestión, Liquidación, Inspección e Recadación do Concello de Pontareas. Recórdolle iso. Pasamos á seguinte intervención. Ben, pois, hoxe vamos a tratar este primeiro punto dos 44 que teñen esta orde do día. Polo tanto, entendemos que é imposible celebrar un pleno que poda ser eficaz e resolutivo con estas ordes do día que son inasumibles. Polo tanto, dende o Partido Socialista imos a tratar de gastar o menos tempo posible para tratar todas estas mocións e poder chegar ás que realmente importan e as realmente importantes, que son pois as traballadoras do SAF que están aquí ou as de Sanidade ou a do 25N, non? Que son as que realmente pois teñen unha influencia máis directa na poboación. En canto a este punto que trae o concelleiro da aprobación definitiva da Ordenanza Fiscal Xeral de Xestión, Liquidación, Inspección e Recadación, bueno, pois decir que entendendo que hai uns informes dos técnicos municipais que son os que avalan esta proposta que se trae aquí, entendemos que ten que ser bastante duro pois estimar 10 alegacións feitas polo compañeiro do BNG e desestimar 7. Nos sencillamente creemos que as 7 que se desestimaron non se deberían ter desestimado e se deberían ter
incluído na redacción do texto. Entendemos, apreciamos o xesto de que vostede incluíra esas 10 alegacións no texto definitivo, pero entendemos que queda coxo con esas 7 que non se traen. Polo tanto, dende o Partido Socialista vamos a absternos na votación deste punto, entendendo que é unha ordenanza que pode resultar beneficiosa para a xestión do día a día do Concello, pero entendemos que queda coxa con todas estas alegacións que non se estimaron. Gracias. Moitas gracias. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, sí, señor Vázquez. Grazas, señora alcaldesa. Pois nada, queremos comenzar lembrando un pouco como se iniciou a tramitación desta ordenanza fiscal xeral. Alá no mes de xullo, na Comisión Informativa de Facenda, o Goberno trouxo precisamente a proposta da súa aprobación inicial. Tras unha lectura rápida, detectáronse, pola nosa parte, erros de distinto tipo, erros de traducción, cuestións xurídicas e incluso interpretacións pouco claras e mellorables. O BNG xa o advertiu naquela comisión solicitando que non se levara a pleno de inmediato e que se permitise un estudo máis calmado do articulado, co obxectivo de mellorar e clarificar a súa redacción. Xa vos podedes imaginar que a resposta foi negativa. Aínda así, ao rematar aquela comisión, mantiven personalmente unha conversa coa técnica municipal para trasladarlle algunhas das cuestións que consideramos incorrectas, tanto desde o punto de vista xurídico-técnico como interpretativo. Pero, malia todo, e a pesar, sí, de incorporar algunhas correccións propostas, a ordenanza levouse igualmente a pleno, sen unha revisión xeral, pausada, pleno onde volvemos a solicitar a súa retirada, pois seguía contendo aspectos mellorables. De novo, a resposta foi non. Así, durante o período de exposición pública, este grupo municipal presentou alegacións, como non podía ser de outro xeito. Algunhas das cales, como xe dixo a compañera Vanessa, foron estimadas e outras non. Iso, xa é significativo. Se a ordenanza estivese plenamente correcta, dende o principio, non sería necesario aceptar esas modificacións. E tamén hai algo especialmente curioso, non? Nas alegacións non estimadas, tamén como xa manifestou a compañera Vanessa, a Tesorería Municipal, a mesma persoa que está encargada precisamente de interpretar o contido desta ordenanza, xa tivo que facer uso desa potestade de interpretar o seu contido, non? Incluso antes da súa aprobación, para aclarar precisamente determinados puntos e desestimar as alegacións presentadas. É dicir, que antes de nacer, a ordenanza xa está sendo interpretada. Iso dá unha idea do que pode vir despois. E logo outro detalle, que tampouco é menor, non? Estamos no pleno de outubro. E esta ordenanza non entrará en vigor ata 1 de xaneiro, como he dicho, o concelleiro de Facenda. Quedan 2 meses. Entón, a pregunta é, por que tanta presa? Non poderíamos ter investido 2 semanas máis o principio para estudiala e debatela con calma? Falamos dunha norma fundamental que vai regular a relación tributaria entre o Concello e a veciñanza. É dicir, todo relativo ao pago dos impostos, das tasas, o que non é un trámite menor. Dada a súa importancia, a súa tramitación requeriría tempo, diálogo e vontade de mellora, pero vostedes, o Goberno, decidiron impoñer o ritmo e impedir calquera achega, salvo as forzadas polas nosas alegacións. E a pregunta é moi sinxela, para que todo o mundo entenda, que pasaría se dende este grupo municipal non tiveramos presentado esas alegacións e as melloras indicadas á técnica municipal cando foi a comisión informativa? Creo que a resposta é evidente, non? Que estaría mal, pero moi mal, tanto técnica como xurídicamente. Insisto, un mes máis de traballo non tería suposto ningún atraso efectivo, simplemente se traería ao pleno de novembro un texto máis pulido, máis consensuado. Un mes antes da súa entrada en vigor podía terse aprobado ben, con suficiente marxe de maniobra. E isto tamén demostra que dende o noso grupo municipal do Bloque Nacionalista Galego seguiremos traballando e defendendo o dereito da veciñanza a ter unhas normas claras, xustas e ben elaboradas. E por todo exposto, manifestamos que
sí que é unha norma necesaria, que é bo contar con unha ordenanza fiscal xeral, coa número 1, como dixe vostede, pero non podemos apoiar esta redacción que consideramos mellorable. Se votáramos a favor ou mesmo nos abstivéramos, perderíamos a posibilidade de impugnala máis adiante e non queremos pechar esa porta. Nada máis. Moitas gracias, señor Vázquez. Ten a palabra o señor Represas. Bueno, segundo o que puden concluir das diferentes intervencións, sobre todo do compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, sorpréndeme, ou non me sorprende tanto, que o seu grupo, representado ahora mesmo por vostede, critica que hai unha ordenanza, critica que veña a aprobación, critica que se haya incluído as alegacións, pero por que non critica a deixade de funcións, por exemplo, por que non hubo esta ordenanza hasta este momento? ¿No? Voy a decir, pois mira, recoñezo que esta, a pesar de ser a ordenanza número 1 que debía ter un concello, porque o meu goberno do Bloque Nacionalista Galego nos 8 últimos anos non fixo nada disto. Iso non o critica, non? Se traemos aquí algo, critica. Se incluímos gran maioría das súas alegacións, que foron positivas e con ánimo de mellorar o texto, vale? Porque dá igual que veña do Bloque, do PSOE, de Ponteareas en Común, queremos mellorar o texto normativo, tamén critica. Estamos abertos, e así se quedou na comisión informativa, que a tesoreira municipal se pode reunir con vostede o que vostede quixera, non, de todo isto, tamén critica porque non se incluíron todas. O sea, o tema é criticar, non? E non estar de acordo ou non por o non. Bueno, respeto, pero non o comparto. O respeto, pero non o comparto. Este é un texto marco, que, como calquer texto normativo, está aberto a modificacións que melloren ese texto. Isto non é unha posición ríxida. E despois, por suposto que a normativa é interpretable. Por iso está o poder xudicial, non? O sea, hai unha parte diso que é facer cumplir as normas e outra é a súa interpretación e aplicación en cada caso, tendo en conta atenuantes ou non, ou o que sea, non? Se as normas, o sea, primer concepto, non? Que hai que ter claro, as normas se interpretan, non? Se non se interpretan, a ver como explica o que está sucedendo, non? A nivel de España, non? Se non son interpretables, para uns valen e para outros non, non? Pois, vostede critica, apuntei textualmente, que o texto normativo é interpretativo. Este é unha crítica que fai vostede, que a ordenanza é interpretable, e que debe ser interpretable en algunhas cuestións, non? E que debe ser interpretable. Debe ser interpretable. E despois, as alegacións que se introduceron foron todas elas para mellorar a redacción do articulado. Non se cambiou grandes, porque non se podría cambiar grandes cuestións, a maioría foron para mellorar a redacción do articulado. Nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, a alcaldesa non só lle vai a servir dirixir o pleno, que nos vai a decir o que temos que dicir. Ponteareas en Común vai a dicir o que considere oportuno en cada punto. E xa vostede valorará... Sí, Ponteareas en Común... Vale. Ponteareas en Común vai a dicir o que lle parece oportuno. E tamén o que dice o reglamento tamén, que creo que non sei se te deches de conta, é que os tempos que estás poñendo nas pantallas non están actualizados ao novo regulamento. Digo, para simplemente a modo informativo, supoño que será un erro ou informático ou de apreciación, pero está habendo minutos de máis do que estipula o regulamento. Simplemente para que o sepas. E sobre a ordenanza fiscal, nós compartimos que Ponteareas ten que ter unha ordenanza fiscal, por suposto. Eu creo que estamos de acordo, todos os grupos políticos, e que incluso cando estamos de acordo, eres tan déspota que enfadas a oposición. Incluso, cando todas as partes somos conscientes de que isto é necesario, incluso así, buscas o conflito. Tes o conflito integrado na túa praxe política. Por eso se pide a túa dimisión. Porque estamos fartas xa. Porque este concelleiro, o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, na primeira vez que viu isto a unha comisión informativa, que foi en xullo, solicitou a retirada
E todos os grupos da oposición solicitamos facer un monográfico, ben fora unha xunta de portavoces ou ben fora o mecanismo que consideredes para abordar este tema e para que saíra a mellor das ordenanzas fiscais xerais posible. E vostedes o que xestes é que o concelleiro falara con tesourería, que nós faláramos con tesourería, é dicir, non abordar este tema de forma holística, porque lle tedes medo a ese tipo de procesos participativos, porque sabedes que tedes maioría absoluta e como tedes maioría absoluta, estades en disposición de traer calquer cousa aquí que esa xente vai levantar a man. E me atrevería a decir que hai 3, 4, 5 persoas que non saben nin o que van a aprobar. Me gustaría saber a opinión de Independentes Pontareas sobre esta ordenanza fiscal. Me encantaría saber a opinión. Me encantaría sabela. Porque, claro, o rodillo da maioría absoluta ten isto, que ao final se aproba algo por maioría absoluta que non está consensuado ni no propio goberno. O que te estaban propoñendo, o que te estábamos propoñendo era abrir unha mesa para negociar isto, para que fose o mellor posible, porque aquí a ideoloxía, hombre, pois ten cabida puntualmente, pero é unha ordenanza técnica, e como ben dixeches, o bipartito non o fixo, ni nos anteriores gobernos. Bueno, pois eso está ben que se faga, pero, hombre, si xa incluso cando tes a posibilidade de facer algo colectivamente ben, nos tratas así, pois que evidentemente é imposible a negociación política con vostede, é imposible, imposible. Porque o señor concelleiro Vázquez, que poderás compartir con ele ou non, pois técnicamente, en esta ordenanza controla moito, e así o demostrou na comisión informativa. E xa non falemos da redacción, de como estaba redactada esta ordenanza. Era unha auténtica vergonza. Non se poden traer documentos con ese nivel de faltas de ortografía e ese nivel de problemas de traducción. Hai un equipo de normalización para eso. É fundamental respetar a nosa lingua tamén. E respetar a lingua por escrito e por oral. Eu creo que era o que te estábamos pedindo, nada máis. Dende Pontareas en Común nos vamos a abster, e nos vamos a abster por este motivo, e animamos a que cambie o talante político, ou se non, váyase. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Bueno, en primeiro lugar, concelleiro, o goberno progresista que estuvo nos 8 anos anteriores non redactou unha ordenanza deste tipo, é certo, pero tampouco é que quedara algo no abismo e non se poidese levar a cabo coas ordenanzas que tiñamos vixentes, vale? De feito, vostede explicou na comisión informativa que todavía eran moi poucos os concellos que fixeran unha ordenanza deste tipo porque, bueno, evidentemente, pois ten a súa complexidade, pois en moitos aspectos interpretativos, non? O que sí ten que ter claro o concelleiro é que cando se fai unha ordenanza, evidentemente, claro que vai haber interpretacións, pero é que a redacción da ordenanza ten que estar feita de forma clara. Clara, concelleiro. Despois poderá haber matices, pero a redacción da ordenanza ten que estar redactada de xeito claro. Non pode haber ambigüedades. Por que? Home, porque a xente ten que saber o que se lle vai aplicar. Sinceramente. En definitiva, seguimos dicindo que lamentamos pois o que lle dixo o concelleiro, que non se fixera pois coa mesura, a calma e sobre todo a intención de facer un texto coa colaboración de todos, un texto correcto, vimos aquí, o aprobamos e xa está. E agora non ten que vostede dar aquí a cara e decir por que estimou unhas alegacións, por que desestimou outras, por que tivo que estimar 10 alegacións. Entende, concelleiro? E que as cousas se poden facer doutro xeito, sin imposición, e pretendendo facer as cousas ben, do mellor xeito posible. Porque 4 mentes pensan máis que unha. E xa sabemos que vostede pois é unha persoa intelixente, pero que ao mellor hai outras persoas das que vostede pode aprender. Entón non se peche vostede esa porta, que todavía é moi novo. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández.
Ten a palabra o señor Vázquez. Vale. Creo que se confunde, señor Cancellera, cando di que eu digo que non ordenanza. Non, creo que dou ben claro que entendo que sí, que debe existir este tipo de ordenanzas. O que non estamos de acordo é co método que se seguiu. E creo que deixei claro ao longo de toda a exposición. Claro, tamén dixo a concelleira Vanessa, como dixo agora, non? O principio de seguridade xurídica, o principio constitucional. Canto menos interpretación sexa da norma, millor, porque ter que acudir a un tribunal, como dixo vostede, para que interprete unha norma que podemos mellorar en proceso de inicio tamén, vamos, ten o seu historia. E tamén, di claro, que non houve ordenanza fiscal xeral antes, claro. A Lei de Bases de Réxime Local, que xa regula este tipo de posibles ordenanzas, é do 85. A Lei de Facendas Locais é do 88, modificada no 2004. A Lei Xeral Tributaria é do 2003. Claro, o goberno do Bloque entrou no 2015, antes houve outros gobernos. Claro, non é criticar só o que fixo o anterior. Aparte, outra cousa, que coa normativa que dixen, en principio, é suficiente para poder seguir. Sí, hai que adaptar determinadas cousas coa ordenanza fiscal, perfecto. É o que se busca, é o que precisamente é o que estamos de acordo. Non criticamos precisamente por isto que sexa interpretable, o contrario. Pois se hai que interpretala ben, pero xa empezar a interpretala antes de aprobarse, pois pon de manifesto que a súa redacción pois tampouco é tan perfecta, non? Sobre todo cando acabamos de ver que despois dunha xuntanza, despois das alegacións, aínda siguen estimándose, pois seguramente se busca un pouco máis ou matizo algunha das alegacións que foron desestimadas, seguro que acabaré tamén sendo estimada. Así que, para rematar, simplemente decir, non, que a pregunta sería que se o fin justifica os medios, non? E que, ademais, unha reflexión, non? Que en política os medios que se utilizan deben ser precisamente a través da participación, se posible viable, como podría ser neste caso, no que nos ofrecemos, este grupo municipal, precisamente para traer unha ordenanza o máis pulida posible, que poida ser interpretable, sí, pero xa pulida dende o principio. Eso é o que se critica, que se dixera en todo caso, que non, é que tivemos que utilizar outros sistemas para traer precisamente unha ordenanza un pouco máis depurada, nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra para remate o señor Represas. O que remato indicando que o procedimento de tramitación que se levou a cabo por esta ordenanza é o mesmo que calquer outra ordenanza. Non se fixo nada diferente, nin que se fai agora, nin que se fixo fai 5 anos, nin 7, nin 8, nin 10. Vale? É o mismo. Hai un período, aprobas inicialmente, despois hai un período de exposición pública, onde todo o mundo, calquer veciño, calquer persoa, pode alegar e aportar. Por eso hai ese período de exposición pública. E despois analízase todas as aportacións que fai calquer veciño e lévase a súa aprobación definitiva. Iso é correcto. Pode decir que non é correcto porque é correcto. Que diferencia esta ordenanza do resto de ordenanzas? Non o mismo unha ordenanza por o precio de alquiler do auditorio municipal, non? Que a ordenanza fiscal xeral. A ordenanza que regula cada tipo de tasa ou imposto, claro que ten que estar moi clara, porque calquer veciño ten que saber cando ten que pagar, cando non ten que pagar e a cantidade que ten que pagar. Iso sí que ten que estar claro. Pero esta ordenanza non é dese tipo. Non. É unha ordenanza marco que ten que acoller a diferentes ordenanzas, as actuais e as futuras que se van a regular. Por tanto, ten que ter a capacidade de recoller, porlle un paraugas normativo ás actuais ordenanzas, que xa teñen porque hai normativa superior, e, a súa vez, tamén ten que ter a capacidade de acoller novos textos normativos que se apliquen neste Concello. Esa é a pequena e, a súa vez, gran diferencia. Nada máis. Moitas gracias. Pasamos á votación. Non sei se o grupo de goberno sabe o que votar, pero imos a pasar á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada. Pasamos ao seguinte punto. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é
que é a depuración de saldos contables, dereitos de cobro e exercicios pechados ata 2019. Sí, continuamos co segundo punto deste pleno, que traise un expediente moi importante a nivel económico que ten que ver coa depuración de saldos contables os dereitos de cobro de exercicios pechados dende a historia do Concello, digamos, bueno, que ao final é dende o ano 2008 a o ano 2019 incluído. Que significa isto para os veciños en xeral? O que se trae aquí é 2.043.000 euros 265,11 euros, o sea, 2.043.265,11 euros de diñeiro que administracións, Xunta de Galicia e Diputación ou outras administracións, diferentes veciños ou diferentes empresas, entidades, tiñan que haber pagado ao Concello, é dicir, 2 millóns de euros que tiñan que haber pagado ao Concello e que vanse a anular por múltiples motivos, porque estaba mal practicada a orden de pago, porque había erros contables, porque pediuse unha subvención e non se justificou e se perdeu o diñeiro, o sea, por diferentes motivos vanse a anular da contabilidade municipal 2 millóns de euros de diñeiro que estaba pendente de ingresar ao Concello e que realmente era un diñeiro que todos se sabe que non se vai ingresar. Por tanto, dun xeito máis coloquial ou tradicional, pois é o que traemos a este pleno. Para realizar este expediente dunha elevada complexidade tamén toda a parte económica estuvo moi implicada, a parte da intervención municipal, a tesorería municipal, e como tamén toca moito ao oral, tamén contouse coa parte do tesoreiro da Deputación de Pontevedra tamén dando asistencia na elaboración deste expediente. En total, vanse a prescribir, volvo a repetilo, e xa con isto remato para a seguinte intervención, máis de 850 débedas por importe de 2.043.265,11 euros. Concretamente, 874 débedas. De hecho, para a segunda intervención, algún detalle que me gustaría dar. Isto, entraría ou se aprobaríase previsiblemente inicialmente, habría un período tamén de exposición pública para que calquer veciño poda alegar, é raro que se alegue, porque estamos perdonando, digamos, unha deuda co Concello, e despois levaríase xa a aprobación definitiva. Nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra, señor Ucha. Sí, esto é curioso, Es decir, eu creo que a veciñanza, si explicamos de forma pedagógica isto, eu como veciño me preocupa, ¿no? Me preocupa que desde o ano 2008 ao ano 2019 pois exista isto, ¿no? Exista esta realidade. Entón, nós evidentemente pois algo técnico que hai que solucionar, pero que, estamos falando de 17 anos. Fai 17 anos. Isto demostra un pouco tamén logo a falta de confianza da cidadanía nas institucións e nas administracións, porque aquí o que demostra é que alguén cometeu algún erro, mínimo algún erro. Non digamos outras cousas, pero mínimo algún erro que se nos colou. Evidentemente é un expediente inmenso que, si non nos equivocamos, creo que afecta directamente a algún concelleiro da bancada do goberno, entonces igual non debería votar, non o sei. Pregunto por... Nos fixemos unha lectura en diagonal, igual poden ser que sean nomes iguais, pero, simplemente por si alguén do goberno está afectado, pois que non vote ou que se absteña de votar ou que abandone a sesión de votación. Entón, deixamos eso pendente, se nos dá a resposta, vai haber un erro noso, se nos dá a resposta a eso, e logo na segunda intervención continuamos. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Fernández. Bueno, pois este tipo de expedientes
veñen ao pleno despois de aprobarse os orzamentos. Moitos deles se deben a erros na contabilidade, duplicidades ou incluso que moitas veces pois se contabiliza unha subvención por un importe que se cree que se vai obter e finalmente pois o importe é menor, non? Ou por renuncia, pois en determinados momentos tamén, pois porque hai que renunciar a veces a algunha subvención que se ten solicitado, pois porque non chegan as autorizacións ou demais problemas que poden surdir durante a tramitación. Evidentemente, non deberíamos ter estos expedientes tan antigos, dende o ano 2008, e debería facerse pois unha regularización completa nas contas para que estos expedientes non sexan tan grandes e tan atrasados. E de momento nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Vázquez. Moitas grazas, presidenta. Nada, neste punto pouco máis hai que engadir, non? Porque estamos, como xa dixo, ante un expediente de carácter moi técnico que ten por xeito precisamente depurar saldos contables, ni máis ni menos. E que son saldos que por algunha cuestión que xa están indicadas nos expedientes, pois atópense incorrectamente contabilizados, que é a gran maioría. Son dereitos pendentes de cobro, como xa se manifestou, de exercicios pechados moi antigos, 2008, 2009, 2010, 2011, 2018, 2019, por 2 millóns de euros, e que o Concello xa, o Concello calquera, lóxicamente, considera incobrables, basicamente. Entón, o obxectivo é simple, non é axustar a contabilidade municipal á realidade financeira, non eliminando precisamente esas anotacións que, polo motivo que fora, no seu momento non se fixeron, e que xa non teñen ninguna posibilidade de cobro, non? E, lóxicamente, a vista do informe do Tesouro da Deputación de Pontevedra, que é o que máis incide precisamente nas orixes deste tipo de expedientes, non? Xa indica que non responden a débedas efectivas, senón erros contables, por emitir anulación de ingresos recoñecidos en exceso ou duplicados en materia de subvencións, non? É dicir, trátase de dereitos mal contabilizados e non de cartos que o Concello deixara de cobrar en principio, se a bote pronto por inacción. E o informe de intervención municipal tamén vai pola mesma liña, non? Que, proveñen de subvencións mal imputadas, renuncias parciais, justificacións por importe inferior ao concedido ou de duplicidades detectadas en revisións posteriores, non? O que si chama a atención, por exemplo, son débedas en inicio, en determinados precios públicos e tasas que mellor requerirán unha motivación un pouco maior, non? Para, precisamente, quitar as dúbidas que lle podan xerar, como pasa o noso compañeiro Manuel Buxa, que xa fixo mención, non? E tamén convén deixar claro outra cousa, non? Que esta anulación tampouco ten unha repercusión económica real nas contas do Concello. Por que? Pois basicamente porque no remanente líquido de tesorería, que é o principal, magnitude que ten impacto, co que impacta esta anulación, pois xa contemplaba unha provisión do 100% para saldos de dubidoso cobro con máis de 5 anos de antigüedade, que é o caso, non? Porque así establece o artigo 193 bis da Lei Reguladora das Facendas Locais, a que antes tamén fixen mención, non? En consecuencia, estas baixas simplemente fan desaparecer uns dereitos que xa estaban corrixidos contablemente sen afectar nin o resultado orzamentario nin a situación financeira do Concello. Simplemente é unha depuración, nada máis. Por todo isto, o noso grupo municipal vai absterse, porque entendemos que sí, que é unha medida de limpeza e rigor contable, e que, que o mellor de algúns dereitos pendentes de cobro que están aí, deberíase matizar simplemente para evitar algunha malinterpretación, nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Represas. Para esta segunda intervención, gustaríame dar 4 pequenos datos de certas subvencións, porque creo que é bo saber subvencións que se pediron sobre todo nos 8 últimos anos e que renunciouse a elas
ou non se chegaron a executar, privando aos veciños destas cuestións. Chegou unha subvención para facer cursos de inserción laboral por importe de 84.397 euros, que se perdeu. Chegou unha subvención de 60.658 euros para adaptar o auditorio municipal, que se perdeu. Chegou unha subvención de reforma do edificio da Escola Infantil de 76.630 euros, que se perdeu. Chegou unha subvención de climatización da piscina municipal por importe de casi 60.000 euros e que sobraron 24.000 euros e que non se reinvertiu nese mismo investimento. No ano 2019 chegou unha subvención de cursos para a creación de microempresas por 42.000 euros que se perdeu. Tamén no ano 2019 chegou unha subvención para facer obra de saneamento na parroquia de Arcos por importe de 113.980 euros que se perdeu. E, por último, pediron varias subvencións para crear parques forestais en diferentes parroquias do Concello de Pontareas que perdeuse máis da mitade dos fondos de todas as subvencións solicitadas. Nada máis. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra, vale, de todas as maneiras, señor Ucha, moitísimas gracias porque efectivamente os tempos estaba a facer mal. O propoñente ten 4 minutos, o resto 3 minutos e a segunda réplica 2 minutos. Grazas. A señora Fernández quere intervir? Non? Sí? Señor Vázquez. Señor Represas, por moito que veña vostede aquí a querer facer propaganda e a querer vender que o goberno anterior perdeu cartos, señor Represas, igual ten que explicar vostede por que o seu goberno renunciou a que a Deputación de Pontevedra invertise 600.000 euros neste concello a cambio de nada. De todos xeitos, o que hai aquí que figuran son 3 subvencións as cales se desistiron. E como vostede ben sabe, señor concelleiro, e se non sabe o debería saber, durante a tramitación dunha subvención é posible que teñamos que desistir desa subvención para invertir ou buscar cartos para outra cousa urxente que teña ocorrido, señor Represas. Polo tanto, non veña vostede aquí a vender ou a tratar de engañar aos veciños e veciñas de Pontareas, porque o que nos fixemos está na rúa. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Vázquez. Vale, tiña agardado iso por final, pero bueno, non vai ser este nin o primeiro nin o último concello deste país, nin os anteriores, nin os posteriores gobernos que van a perder ou, mellor dito, a deixar de executar ou deixar de xestionar determinadas obras por subvención, non? Que, lóxicamente, se as obras non se realizan pola causa que sexa, porque se destinan a outras cousas, se deixan de facer, os cartos que se reciben, se destinan a outras cousas, pois, lóxicamente, as subvencións se perden. Pero, se digo, non é cuestión deste concello, é de moitos, e non só do anterior goberno, dos anteriores de todos. Co cual, bueno, pois, aquí o anterior goberno, como xa manifestou a compañera, pois se pedían moitísimas vías de financiamento e logo se escollían aquelas que eran viables e renunciabanse a aquelas que non se podían executar, sen máis. E como xa di o informe da intervención do tesoreiro da Deputación de Pontevedra, pois simplemente incluso son cuestións incluso contables, non? Que máis alá da casuística de cada unha delas, pois que sí, que poderá ser o que di o concelleiro, pero, bueno, matizado con momento no que se decidiu pois asumir determinadas subvencións e outras pois que non se podían asumir e se deixaban pola causa que sexa. Tiñamos, o Concello ten suficiente plantilla como para solicitar todas esas liñas de subvención e executalas. Insisto, se non se fixo foi por cuestións que no seu momento pois se valorarían.
Pero se digo, non será este nin o último, nin o primeiro concello, nin agora, nin futuro, nin pasado, que se deixan de executar subvencións, como xa manifestou a compañera Vanessa. Nada máis. Moitas gracias, señor Vázquez. Para o turno de peche, o señor Represas ten a palabra durante un minuto. Señora Fernández, mire, que vostedes hayan perdido subvencións non o dice este concelleiro. Informe de intervención. Punto 1. Lista de subvencións que hai renuncia total ou parcial ao arquivo da documentación. Claro. Pero saben que se traduce? Que os veciños non miran a obra feita. Da igual que sea renuncia, pérdida, extravío, etcétera, etcétera. Sí. Cursos para implantación, cursos para implantación de microempresas, saneamento na parroquia de Arcos, reforma do edificio da escola infantil, reforma do auditorio municipal e parques forestais anos 2018-2019, fondos perdidos. Vostedes dirán o que queiran, aquí están os papeles. Nada máis, vamos a traer a aprobación inicial este expediente por 2.043.265,11 euros, entrar en período de exposición pública para despois a facer a aprobación final. Nada máis. Moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a modificación orzamentaria para financiar gastos con maiores ingresos recadados derivados de participación nos tributos do Estado. Ten a palabra o señor Represa. Neste punto traemos unha modificación orzamentaria, actual orzamento municipal, para financiar gastos con maiores ingresos recadados por parte deste Concello. Son ingresos procedentes do Estado. O Estado ingresa aos diferentes concellos de España unha cantidade económica pois todos os meses, pero que pasa? Ao non haber orzamentos xerais aprobados, estas cantidades que o Concello ten notificadas que lle vai ingresar ao inicio de cada ano non son reais, porque son as cantidades que nos correspondían no ano 2022, que é o último ano que temos orzamentos xerais do Estado aprobados. Iso despois actualízase, neste caso ten que levarse ao Congreso dos Diputados e aprobarse, levouse no BRAN, entonces despois notifícanos o Concello e os Concellos estamos obrigados a traer estos expedientes para incorporar ese diñeiro que isto leva unha tramitación lenta e que despois direi que tamén vamos a perder unha parte destes fondos, perdelos entre comillas, por culpa da tramitación. Non, é que é unha risa. Ben, xa, como vostedes non son conscientes de privar a veciñanza de investir estas cuestións, pois nada, dallos igual, pois moi ben. Ben, isto ten que ver as entregas, como decía, que fai o Estado ao Concello, que o Concello non inclúe nas súas previsións orzamentarias porque traballamos coas previsións que manexa o Goberno do ano 2022 por non haber orzamentos aprobados. Ao non haber orzamentos aprobados e como os Concellos estábamos reclamando estas cantidades económicas, obligouse o Goberno de España a levar esa aprobación, por vontade do Goberno, por suposto, a aprobación de estas entregas a conta no BRAN e nos fai. Pero, sorprendentemente, ese diñeiro que nos pertenece aos concellos, o Goberno de España non nos lo entrega todo xunto, nos lo entrega a 4 plazos. A 4 plazos. Vale? Entonces, o entrega a 4 plazos. Este é o segundo, a primeira liquidación, este é a cuota tributaria. Entón, a cuota ordinaria, digamos, este é o primeiro plazo. Señora, público, isto non é un teatro, isto é un salón de plenos onde estamos a desenvolver o pleno ordinario. E rógolles silencio. Despois xa teremos a posibilidade, unha vez que esteamos na comparecencia, de falar. Moitas grazas. Ben,
Este é o segundo plazo, virá outro suplemento co terceiro plazo e o cuarto plazo que estimamos que sean sobre 100.000 euros non podremos executalos este ano, nin tampouco o ano que ven, porque isto vai a través do orzamento que ven, posto que nos lo entregarán en decembro e a tramitación entre que chega o diñeiro e poder executalo é como mínimo un mes e medio. E, como comprenderá, en decembro, se pasa un mes e medio e xa cambiamos de ano, ese diñeiro, digamos que se perde. Isto é unha realidade, é así. Ahora traemos el poder invertir esa primeira entrega, que, como digo, non lo farán a 4 plazos, e a primeira entrega acaban de facela, e traemos a inversión dese diñeiro por importe de 210.927,93 euros. Está aí a relación en que se vai invertir e que na seguinte intervención pois detallarei. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra o señor Utrera. A verdade é que o falar non ten cancelas. Isto que se vende como algo técnico, a mí sempre me chama moito a atención, ¿no? que desdebuxamos a política como técnica. ¿No? Debaixo desta modificación orzamentaria, que eu recordo moito cada vez que ven unha modificación orzamentaria, que esta debe ser a enésima, porque ven modificacións orzamentarias pleno sí, pleno tamén, algunhas incluso de urxencia. Recordo a Juan Carlos González Carrera dicindo que non se iban a cambiar os orzamentos de programa, te acordas? Carrera, te acordas que decías eso? Nós non vamos a facer como facían os outros, non sei que, patapí, papapán. Eso durou 3 días aproximadamente, o que mandou a jefa calar, dixo, cale a boca e respira hondo e que Francisco Jesús explique la movida e que pase el ruido lo máis rápido posible. Pero aquí debaixo desto hai ideoloxía. Os orzamentos do Estado, como ben dices, están prorrogados. E eso, que a priori pode parecer unha mala noticia, para algunhas cousas pode ser unha boa noticia. Para esta, por exemplo, podría ser unha boa noticia. Sí, te explico por qué. Porque as reglas de gasto que están aprobadas, pero pendientes de un novo orzamento, farían que as suplementos de crédito foran obligatoriamente a amortizar deuda. Que isto é un criterio político. Sí, pero no, isto é así. A ver, Francisco Jesús, tú podes non destinar este suplemento de crédito a deuda, de feito faz. Destinas a deuda 5.000 euros, verdad? E o resto non. Bueno, cando se aprobe un orzamento novo no Estado, que non vai a ser con esta legislatura, eso sabémoslo todas e todos, pero cando se aprobe un orzamento do Estado, isto non se vai a poder facer. Pero isto simplemente utilizo para meternos en ideología, que eu creo que isto é importante, porque a dereita criminaliza a débeda, porque funciona na administración pública como se fora unha empresa. Coloca gastos e ingresos, eficiencia de non sei que, e ao final quen pagan? Os servizos públicos. Os servizos públicos se ven perxudicados, e dentro dos servizos públicos nos vemos perxudicados os usuarios e as usuarias e os traballadores e as traballadoras. E iso é o que sustenta este modelo neoliberal que fan que as traballadoras dos AFE estean en folga, que o profesorado estea en folga, que a sanidade estea en folga, que existan plataformas de defensa da sanidade pública, porque os servizos públicos se necesitan cartos para mantelos. E a débeda é un instrumento fabuloso para primar os servizos públicos por riba dos beneficios. E iso que a dereita non entende, porque a dereita criminaliza os impostos porque criminaliza os servizos públicos, porque a dereita o que quere é que todo este máis no mercado. E iso é legítimo, pero non o explicades. Nos consideramos que ten que haber intervención pública para garantir dereitos. E eu sei que isto pon moi incómoda a bancada da dereita, porque nunca explicades isto. Porque vos queredes o sistema de Milei, o sistema de Ayuso, e xa vemos a quen favorece eso. Xa vemos a que, sí, non o de Venezuela, de Cuba, de Haití, non, o de Haití non, Haití é capitalista. Non, nos queremos Rusia, China e todos esos. Pontareas en común é culpable do mal mundial. Pero nunca falades desto. Nunca falades, nunca interpelades a diferencia ideológica que hai entre un modelo neoliberal que se carga absolutamente todo a un modelo de xustiza social que o que quere facer é garantir os servizos públicos e os dereitos. Que pasa? Que vostede, como gaña 60.000 euros ao ano, é moi difícil que o entenda. Ese é o problema. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Bueno, pois agora xa sabemos por que o Partido Popular non vota a uns orzamentos do Estado. Xa o sabemos. Porque a vostede lle ven de luxo que non teñamos orzamentos no Estado. Porque lle acaban de chover 200.000 euros. 200, e máis que lle van a vir. Que ben lle ven, verdad? E lle ben, e fíxese, vostede di que
estos 200.000 euros os vai a invertir pois porque resulta que nos orzamentos deste ano do 2025, claro, había feito vostede unha previsión para financiar operacións de crédito, vale? Co Instituto Galego de Vivenda e Solo e coa Diputación de Pontevedra, pero recoñece vostede aquí que claro que non vai poder cobrar eso que vostede tiña calculado, non o vai a poder facer. Incompetencia súa, concelleiro. Incompetencia súa. E, polo tanto, pois vai aproveitar estos cartos para eso que vostede proxectou nos orzamentos e que non se vai cumprir. E lle vai a valer a vostede para salvar iso. Tamén di vostede que vai utilizar unha parte no proxecto de digitalización integral do Conservatorio Municipal. Vostede sabe, concelleiro, cantas veces publicou na prensa a alcaldesa a digitalización do conservatorio, o ben que estaba, as pantallas e demais. Sabe vostede cantas veces os publicaron? E agora van vostedes a invertir aquí porque din que é necesario. Mire, sabe o que necesita o conservatorio? Necesita unhas portas cortavento que quedaron para facer e vostedes non o fixeron. Necesitan unha dirección do centro competente, vale? Non chanchulladas como as que fan vostedes, eso é o que necesita, non chanchulladas, vale? Nin pedirlle ao director que dimita, como fan vostedes, vale? Sabe o que necesita o conservatorio? Necesita que non sexan os pais os que vayan a trasladar os instrumentos en furgonetas. Eso é o que necesita o conservatorio, señor Represas. Esa, o mellor de todo, é que vostede mismo recoñece e di que van a perder parte destes fondos. E logo os incompetentes éramos nós. E que manda tela, manda tela. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Vázquez. Vale, moitas gracias, señora presidenta. Suscribimos completamente as manifestacións feitas pola compañera Vanessa. Non vou a engadir nada máis. Simplemente unha cousa, non? Que vostede, curiosamente, di que estes cartos van perderse. O sea, van terse que devolver ao Estado. Van terse que devolver? Van terse... Non, vostede dixo que van perderse. Van perderse, non? Claro, vostede creo que confunde... Claro, eses cartos non se van perder. Eses cartos o que vai pasar é que, cando se ingresen, van a formar parte dunha cousa que se chama remanente líquido de tesourería. Vale, quedan aí. E para que sirve ese remanente líquido de tesourería? Para financiar, precisamente, modificacións de créditos extraordinarios e suplementos de crédito como os que extrae hoxe o ano que ven. Non se vai perder nada. Así que non alarme a veciñanza porque non se vai perder absolutamente nada. O que vostedes tiveron moitísima sorte porque xa no pasado mes de setembro, no pleno, se aprobou unha modificación orzamentaria por 428.000 euros, precisamente, derivados dunha liquidación da participación dos tributos de Estado do ano 2023. O sea, que non son solamente isto, sino que xa ata agora, sen contar co que vai vir, extraordinarios, chegaronlle a este Concello 650.000 euros. Que perfectamente, debido a unha anomalía, chamémoslle así, se queren ustedes utilizar o termo, por non ter aprobado o orzamento do Estado, anomalía, sí, que é legítimo non aprobalos, o sea, non pasa nada. O manifestación de principio, ter orzamentos prorrogados non é para cortarse as veas, é unha cuestión. Sí, a Constitución tamén a di a Lei de Facendas Locais, sí, pero ter orzamentos prorrogados tamén está permitido. Non pasa nada. Que pasa? Que esa excepcionalidade permite que estes maiores ingresos se poidan destinar a aquilo que vostedes decidan. Entón aproveitan para metelo en determinados gastos que, curiosamente, a ver como terían feito de non meter, precisamente, de non ter estes ingresos extraordinarios. Eso é o que temos que preguntarnos, non? Que xestión, como fixeron as súas previsións se en estes 650.000 euros que tiveran feito
con eses gastos extraordinarios e urxentes, necesarios e improrrogables, que hubiera pasado con eles? Terían que acudir a un préstamo, supoño, porque é a única opción, basicamente. É a lógica tributaria. Claro, sí, que é así. Claro, que aquel precisamente do que vostedes se queixaban que facía o anterior goberno, acudir a préstamo para investimento. Bueno, pois nada máis, simplemente que, como di popularmente, non se pode escubir para arriba, porque senón cae. O noso grupo entende que esta modificación está justificada técnicamente, digamos, xurídicamente correcta, pero deixa en evidencia unha dependencia crecente de ingresos extraordinarios, precisamente para facer fronte a gastos extraordinarios, urxentes, improrrogables, que non poden demorarse para o exercicio seguinte, non? Un concello non pode vivir permanentemente de rectificacións orzamentarias nin de ingresos sobrevidos excepcionais, senón que precisa planificación, anticipación e xestión rigurosa, nada máis. Grazas. Ten a palabra o señor Represas. Acaba a súa frase, señor Vázquez. Un concello que necesite planificación e xestión que se traduce en orzamentos aprobados en tempo e forma todos os anos, en depuración da contabilidade municipal como xa se traxo o ano pasado de gastos este ano de ingresos, iso unha xestión responsable e planificada. Orzamentos aprobados e depuración das contas. Aprobar a conta xeral en plazo para poder optar a todas as subvencións, non? Iso que parece normal, isto que é algo tan evidente, como dice vostede, tan normal, hasta fai un par de anos non se cumplía. Ou cumplíase. Había orzamentos aprobados todos os anos? Non. Si, había orzamentos aprobados todos os anos? Non. Presentaban a conta xeral en plazo? Non. Tiñan as partidas de gasto e de ingresos infladas e gastos... tiñan as partidas de gasto infladas e as partidas de ingresos infladas e de gastos tamén desasustados? Correcto, porque senón non verían os expedientes de depuración. Sí ou non? Sí ou non? Sí, sí. Pois falar non ten cancelas. Efectivamente, señor Ucha, falar ten cancelas. Vostede acaba de mezclar unha cousa con outra que ten que ver a regla de gasto con un suplemento de crédito con financiar débeda. Non. O que é obligatorio destinar a débeda é o remanente de tesorería. Que non é este caso. Este caso non é, que vostede non sabe o que estamos traendo aquí. Este caso é un ingreso extraordinario. E, por suposto, que vamos a traer máis modificacións orzamentarias. Se por este tipo, que nos chegan máis ingresos dos previstos, isto non é unha modificación orzamentaria porque un diñeiro que temos previsto para unha cousa haya que movela para outra. Non é ese tipo de modificación orzamentaria. É unha modificación orzamentaria porque cando nos chegan uns ingresos temos que, para poder incorporarlos ao presuposto e poder gastalos, temos que facer este trámite. E sabe canto dura este trámite? Un mes e medio. Por eso digo que o diñeiro que chegue en decembro, se pasa un mes e medio, cambia de ano e non se pode aplicar. Queda, sí, na tesorería municipal, efectivamente, pero non se pode aplicar, nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Ucha. A ver, Fran, non me iba a meter eu neste tema de orzamentos, pero xa que vas provocando, vamos alá. Que tú fales de inflar os orzamentos, que o concelleiro de Facenda que nos entregou a liquidación do 2024, que é a única completa, ¿no? Que fale de inflar orzamentos. Mira, te vou dar 3 datos. 3. Impostos sobre construcións, instalacións e obras. Orzamentado no orzamento do 2024 como ingreso 688.000 euros. Canto se recaudou? 207.000. Isto publicaches ti. Achegas do servizo de rede de sumideiros? Orzamentado como ingresos, 376.000 euros. Canto chegou? 64.000. Achegas dos usuarios e usuarias da axuda no fogar e a dependencia? Mira, un tema que te interesa. Orzamentados, 210.000 euros. Achegas, 109.000. De verdade vostede... De verdade vostede vai a falar? De verdade vostede está... A concelleira de urbanismo xa... A concelleira de urbanismo está fora de si xa. ¡Qué falta de respeto, Silvia! ¡Qué falta de respeto! ¡Qué falta de respeto! ¡Qué falta de respeto!
A concelleira de Urbanismo fala de respetar mentras lle dice ás traballadoras do SAF que levan 35 días en folga indefinida calladitas e señala co dedo. E fala de respeto. É dicir, fala de respeto. Vostede de verdade non sabe ni onde está. Non sabe ni onde está, ni ao que se enfrenta. Non sabe ni onde está, ni ao que se enfrenta. Eso demostra a vosa vontade política e demostra o que sodes. Uns clasistas, absolutamente uns clasistas que considerades por riba de outras persoas, desde o máis simbólico ata o máis profundo, e que non merece a pena nin respondervos, porque o que acabas de facer en outros lugares sería polo menos para abandonar o pleno e marcharse para casa a reflexionar e pedir unha disculpa mañá. Pero esa é a vosa realidade, que ante unha situación de tensión como a que están vivindo as traballadoras do SAF, o que che sae a ti non é a primeira vez, sino por segunda, por terceira, por cuarta vez, é prepotencia, mandarlle escalar, etcétera, etcétera, etcétera. Isto é insufrible. E por eso hai que quitarvos de aquí urgentemente, porque si no, esto estamos condenando a un pobo inteiro. Sí, hai que esperar, E vamos a intentarlo, porque si no, isto vai ser moi complicado, desgraciadamente. Ademais dos datos que lle acaba de facilitar o concelleiro de Pontareas en Común, señor Francisco Represas, parece que vostede esquece que este concello estivo intervido por unha débeda de 15 millóns de euros da xestión do Partido Popular, do seu partido, concelleiro. Polo tanto, leccións a esta bancada, ningunha, concelleiro, ningunha. E lle vou a decir unha cousa. Vostedes, cando gobernaban, pagaban créditos para comprar pins, señor concelleiro, para comprar pins. E dende o Partido Socialista queremos que conste en acta a falta de respeto absoluta da concelleira de Urbanismo que lle di ás traballadoras que están neste pleno que levan un mes en folga, lle di calladitas e si no puerta. Tes moi pouca vergonza e moi pouco respeto polas traballadoras, moi pouco. Señor Vázquez. Bueno, simplemente rematar dando un par de datos, non? O último orzamento aprobado antes de chegar o bipartido, o Bloque Nacionalista Galego, PSOE ao goberno, foi no 2010. Herdando un montón de débedas, estando o Concello intervido. E claro, aprobanse orzamentos, vale? O mellor non no día antes do día 1 de xaneiro, pero aprobanse. É porque no ano 2023 non se aprobou o orzamento por un criterio que tomou Pancho, o anterior Concello de Facenda, que é un pacto, digamos, non escrito, pero que di, bueno, pois no ano de eleccións non, como pasou en Porriño, non se aproban os orzamentos porque así os aproba o novo goberno que entre. Porriño fixo, aquí non se fixo. Hai un criterio como outro calquera. Insisto, ter un orzamento prorrogado nos concellos, como fixo o BB, non é para cortarse as veas. Eu non vou a que decir que sí, que fixo. Non, simplemente, pois, é unha decisión. Co orzamento prorrogado podese vivir. Bueno, pode terse limitacións, pero podese vivir. E outra cousa, que creo que tamén está confundido, non? Que dixo que estes ingresos non se van a incorporar ao orzamento. Ostras, que van a estar nunha caixa B. A ver, incorpóranse. Xa, eso sabémolo os que traballamos nisto, lóxicamente, pero esa afirmación, vale, hai que matizala, sí, xusto, hai que matizala, incorpóranse.
E, como dixen antes, o incorporarse e non gastarse neste ano van unha cousa que se chama remanente líquido e o ano que ven, con esa fonte de financiamento que se chama remanente líquido que sexa positivo, derivado destes ingresos deste ano, pódense facer as mesmas modificacións orzamentarias que traen aquí hoxe. Igualiño. O sea que non se vai perder nada. Nada de nada. Outra cousa é que o remanente líquido de tesorería non lle salga positivo, pero é outra cousa que falaremos cando fágase a liquidación de orzamento alá polo mes de marzo. E nada máis, porque, bueno... Moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto. O seguinte punto da orde do día, que é a proposta para inicio de contratación en réximen de concesión do servicio do ciclo integral da auga no Concello de Pontareas. Ten a palabra a señora Bautista. Hola, buenas tardes, noches. Hoy traemos un paso más de lo que es el ciclo del agua aquí en Pontareas. Tras solicitar informe preceptivo a la Oficina Nacional de Evaluación, o sea, la ONE, en el que se incluía la memoria justificativa de la necesidad de contratación, el estudio de viabilidad económico y anteproyectos técnicos de la obra aprobados definitivamente en el Pleno de sesión de 16 de mayo del 2025, la estructura de costes para la gestión del servicio en régimen de concesión aprobada inicialmente en el Pleno de sesión 27 de mayo del 2025 y aprobada definitivamente tras el trámite de exposición pública de 20 días hábiles sin tener alegaciones, se incluye la propuesta de cláusulas administrativas particulares, la propuesta de pliegos de prescripción técnicas, el informe de servicio jurídico de los pliegos y las cláusulas administrativas particulares. Se incluye el informe de la Xunta Consultiva de Contratación Administrativa de la Comunidad Autonómica de Galicia sobre la estructura de costes propuesta por el Concello de Pontareas para la licitación de la concesión del servicio de abastecimiento, alcantarillado y depuración, y todos los certificados de esto que acabo de decir, los certificados de aprobación definitiva de estudio de viabilidad, de la estructura de costes y la aprobación definitiva. Se trae al Pleno declarar iniciado el expediente de contratación del servicio de contratación en régimen de concesión do Servicio Integral da Auga do Concello de Pontareas de conformidade co previsto no artigo 116.1 da Lei 9/2017 de contratación do servicio público. Segundo, aprobar a memoria justificativa emitida pola concelleira delegada en materia de saneamento de augas. E terceiro, que polos departamentos municipais correspondentes se incorpore ao expediente da documentación oportuna para continuar coa súa tramitación. Un momento nada máis. Moitas gracias, señora Bautista. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, bueno, outra vez, ¿no? Dibujamos de algo técnico, algo que político. Quería facer un paréntesis, sei que a alcaldesa non lles gustan os nosos paréntesis, pero bueno, facer, porque están chegando noticias en tempo real de que, bueno, outra vez máis, Palestina está sendo bombardeada, Gaza está sendo bombardeada, hai decenas de asesinadas e asesinados, e seguimos igual. No pleno anterior se intentou unha declaración institucional que evidentemente non saiu porque non había os tempos posibles. A alcaldesa dixo que íbamos a reunirnos, non nos reunimos e un mes despois o Concello de Pontareas sigue sin visibilizar o seu posicionamento e desgraciadamente pois o sionismo sigue atacando Palestina. Igual a alcaldesa considera que isto pois é menor, non é importante, que non ven a conto, etc. Pero de Pontareas en común, coa nosa visión internacionalista e solidaria cos povos do mundo e coas xentes traballadoras do mundo, pois non nos queda máis que denunciar e que insistir na denuncia. Outra vez máis. Gaza bombardeada. Gaza e gazatíes asesinados e asesinadas por un mundo asqueroso e cómplice, por un sionismo asqueroso que levamos décadas denunciando as xentes de esquerdas, e hai que dicilo, as xentes de esquerdas, que son as que nos posicionamos polos dereitos humanos, as xentes de esquerdas, e hoxe, outra vez máis en Gaza, asesinan inocentes, asesinan homes e mulleres, bebés, e o Concello de Pontareas sigue sin posicionarse. E esta é a realidade.
que a política ten que priorizar e a política ten que saber o momento histórico no que estamos vivindo e a política ten que ser ferramenta para evitar o xenocidio. E esta é a realidade, que cando mentras políticos das vosas organizacións, dos vosos partidos, se sacan fotos co xenocida de Netanyahu, hai decenas de miles, centenares de miles de persoas en Gaza e en Cisjordania acorraladas, vivindo nunha cárcere ao aire libre durante décadas. E hoxe, outra vez máis, decenas de asesinatos. Nada máis importa que eso. Nada máis importa. E o que vos non vos acabades de centrar. E esta é a realidade que vivimos. E o Concello de Ponteareas sigue sin visibilizar esta realidade. As persoas que nos dedicamos á defensa dos dereitos humanos en todas as súas vertientes, no mundo, no Estado, na nación, no noso pobo, porque así nos entendemos, pois perdemos moitas veces o fío das cousas técnicas, porque a política debería estar para paralo absolutamente todo. Para parar absolutamente todo ante un xenocidio. E non o paramos, e esta é a realidade. Que mentras hoxe vos vades daqui victoriosos aprobando 4 cousas que son secundarias, outra vez máis co voso apoio cómplice e coa complicidade da Unión Europea e dos vosos gobernos e dos vosos mandatarios, o sionista de Netanyahu asesina a nenos, nenas inocentes, asesina a homes e mulleres inocentes. E a política ten que servir para parar iso. Moitas gracias. Señora Fernández. Moi boa noite. Nada, en primeiro lugar, pois sumarnos as palabras de condena do que está pasando en Gaza. Non é só o que non se posicione, o que non fai nin tan siquiera dar cumprimento a un acordo plenario que tivemos xa fai varios meses e que sigue sin dar cumprimento. En canto ao punto do orden do día que nos trae aquí a concelleira, como decía, parece un trámite máis, pero non o é seguir de alguma maneira profundizando nun modelo de xestión sobre o saneamento que primeiro pon blanco sobre negro a mentira do Partido Popular neste tema nas eleccións municipais, onde dixo que en 2 anos todo o Concello iba a ter saneamento e máis lonxe da realidade non se fixo nada máis que de alguma maneira seguir co que xa o goberno progresista do Bloque Nacionalista Galego do Partido Socialista xa tiñan proxectado. E máis, este venres vamos a inaugurar a depuradora que nos permitirá así, dunha vez por todas, poder facer o enganche do resto das parroquias, xa que era unha necesidade imperiosa para poder facelo. Pero cando se trae aquí unha memoria justificativa que basa toda o maior peso para adxudicar este novo contrato no prezo, pois podémonos ver abocados a ofertas demasiado agresivas que realmente non se sosteñan técnicamente. A solvencia técnica é pouco exixente coas empresas, 3 contratos, non se fala nin de que cuantías teñen que ser eses contratos que xestionan, nin moito menos, por lo tanto, nos parece pouco exixente e ao mesmo tempo falta un enfoque social e ambiental, porque aunque se menciona de alguna forma nesa memoria justificativa, faise mención á reducción do consumo de auga e tal, logo non se pon unha ponderación que realmente axude a que eso sexa unha realidade. Pero o que hai detrás de todo, no fondo de todo isto, e que queremos que aparte que é unha estrategia para pouco a pouco ir vendendo de que vostedes están facendo moito no saneamento, pois é o que non, de alguma maneira, tampouco publicitan vostedes cunha transparencia que corresponde, non? E é que non lle están contando ás veciñas e aos veciños das parroquias que vostedes a súa precisión é inundar as parroquias de grandes fosas sépticas fora do contexto de aqueles núcleos que está máis lonxe, que, por lo tanto, podían ter un tratamento e que no anterior plan director que fixemos o goberno progresista estaba establecido, que non vamos a dicirnos que non, que había algunhas situacións de saneamento aisladas das 2 depuradoras que se proxectaban, pero é que vostedes acaban de máis que duplicar esa situación. Acaban de duplicar máis desa situación. E isto nos recorda un pouco a esa política dos anos 80 ou 90, cando se pretendía que cada parroquia tuvese o seu propio basureiro, a queimase a súa basura. Iso aconteceu neste Concello. Pois agora parece que o que pretenden é que cada parroquia
teña unha ou dúas grandes fosas sépticas que logo veremos como se van a vaciar e como se van a xestionar. Por lo tanto, o noso voto non pode ser favorable a este modelo de xestión do saneamento para o noso Concello. Gracias, señor Prevo. Palabra a señora Fernández. Ben, sumámonos a repulsa contra este xenocidio que está acontecendo en vivo e en directo en Gaza, e iso acontece por un goberno que se di democrático, pero que en realidade, como moitos outros que encima están aplaudindo ou apoiando esta situación, son totalmente totalitarios. Aparte deso, un rexeitamento total ao que acaba de acontecer por parte de como se dirixiu ao público a concelleira do Partido Popular, Silvia Fernández, porque decir que toda a dignidade que manifestan estas persoas que nos acompañan hoxe a ten vostede de xeito equilibrado de falta de vergonza e prepotencia. Ben, dito isto, no pleno de agosto aprobouse a adenda do convenio que tiña feito polo anterior goberno con Aquaes e Aguas de Galicia para a ampliación da depuradora da Moscadeira, porque se facían cousas a maiores. Impulsar este acordo foi para este goberno un obxectivo prioritario, porque tiñamos claro que sin esta ampliación tiñamos un problema importante ambiental. Cada vez que chovía desbordaban todas as aguas residuais que vertían ao río Tea, e de unha importancia vital tamén porque conseguíamos dúas cousas: anulábamos as fosas sépticas que debían ser baleiradas periódicamente, e tamén porque financiar unha ampliación con fondos propios para un concello modesto como era Pontareas era totalmente imposible. Quero lembrar tamén aquí a veciñanza que nos escoita que a alcaldesa prometeu nas eleccións pasadas, en plena campaña, que en 2 anos teríamos o saneamento completo en todas as parroquias. Bueno, como podemos observar, eso era totalmente falso. Unha mentira máis das que dice o Partido Popular cada 4 anos, cada vez que temos eleccións. Por suposto, tamén podía ter adiantado en estes 2 anos que se realizaron esas obras que conseguimos, esos fondos no anterior goberno bipartito. Bueno, pois todos aqueles proxectos que deixamos realizados huberamos estado adiantando tempo e a posibilidade de ter enganchado en este momento un montón de saneamento en moitas das parroquias. Pero non se fixo así, en cambio ahora se trae esta memoria e estos pregos en este expediente donde aparecen en esos anexos de distintos proxectos que van a ter que realizar as empresas, moitos de esos proxectos que nos deixamos. Da memoria justificativa, así que me gustaría decir varias cousas que seguramente non me dará tempo e seguirei na segunda intervención, para que reflexionen e podan modificar algunha cousa que consideramos que non é correcta. Por exemplo, os criterios de solvencia técnica e económica que son moi elevados. Están a pedir 3 contratos de ciclo integral da agua nos últimos 3 anos. Eso fará que solamente presenten grandes empresas a súa solicitude, a súa inclusión na licitación, excluindo daquel xeito outras máis pequenas, locais incluso, ou fórmulas de empresas cooperativas. Están utilizando fórmulas complexas de revisión de tarifas que tamén poden incidir a confusión. O contrato inclúe cláusulas de transparencia fiscal, criterios sociais, medioambientais e de protección de datos que son motivo de resolución do contrato se se incumpren. Mais estas obrigas, remato agora, perdón, mais estas obrigas requiren un seguimento estrito e poden dar a lugar a conflictos se non se monitorizan correctamente ou se interpretan de xeito ambiguo. E, bueno, cos precedentes que vostedes teñen co contrato do SAF, eso vai a ser traspolable tamén a este contrato en concreto. Seguiré despois. Gracias. Señora Bautista, ten a palabra. Señora Presas. Non iba a falar, pero é que despois da intervención da señora Fernández do bloque nacionalista galego, que ven aquí a presumir de convenio de financiamento da obra da depuradora, pois quero volver a insistir que este goberno non está para nada de acordo co convenio asinado, porque saben que se traduce en que todo o diñeiro ese que nos adiantaron hai que devolverlo en cuotas nas tarifas dos veciños. Entonces,
o que decide, o que a posición deste goberno é que fora... Espera, señora Fernández, déxeme terminar, non? Por favor. Entón, a posición deste goberno é que ternos a capacidade lexítima para decidir como devolver eses cartos que o Estado nos deixou para executar a obra. Esa é a posición deste goberno, que decidir como devolverlos, pero que nos ven imposto, é dicir, eses 15 millóns que o Estado puxo para financiar as obras da depuradora, agora mesmo unha vez rematadas e a partir do ano que ven, teñen que repercutir directamente nas tarifas, no recibo, que chega ás casas, de todos os veciños. E iso é así, Entón, non poden venir aquí a presumir de non sei que, porque país entón pedimos un préstamo no banco e o Concello vai decidindo como devolvelo. Non vamos ao Estado que nos preste os cartos, pero despois ponnos unha cláusula. Non, mira, una vez que termine la obra tenéis que imputar, dividir todos los 15 millones entre todos los recibos de los vecinos durante 25 años y meterle ahí un complemento en el recibo y así vamos a financiar la obra de la depuradora. Y eso es lo que va a pasar a partir del año que viene a todos los vecinos de Pontareas. Entonces, bien, pues eso es lo que no estamos de acuerdo, nada más. Gracias. Tiene la palabra señora Bautista. La verdad que hay que tener jeta, ¿eh? Hay que tener jeta. Lo que acaba de decir, o sea, una hipoteca que usted firma en este convenio de la depuradora. Es que presumir de la depuradora, yo no sé ni para qué sacaron el tema de la depuradora, en serio. O sea, firman este convenio en el que dice que los vecinos van a pagar la depuradora en sus recibos del agua y están contentos. Y 6 años de IPC. Y 6 años de IPC que no subieron ustedes, por cierto. En 8 años no subieron el IPC ni un año. Y lo van a pagar ahora los vecinos en sus recibos del agua. Entonces, sacan este tema. ¿De verdad sacan este tema a relucir? Es que mejor no haberlo sacado. Bien. Señor Pérez, a ver, presume usted de que tiene un modelo de saneamiento que ustedes habían iniciado y proyectado, ¿no? Ese es el que recibió este gobierno. Aquel proyecto, sí, que está aquí, que ustedes iniciaron en el año 2022, firmado, y del que me están presumiendo, de verdad, me están presumiendo de este. Igual lo miró. Porque, exactamente, igual usted no lo vio porque no estaba en el gobierno. Pues disculpe, la verdad tiene razón mi compañero que usted no estaba. O sea, aquí va proyectado un proyecto que presume la señora Cristina Fernández, de que dejó todos los proyectos realizados, ¿no? Dejó todos los proyectos del saneamiento de las parroquias realizados. Pero aquí, si no, los dejó todos. No, yo lo asumo, dejó todos. Ahora, aquí lleva 1,5 millones de euros para los proyectos de abastecimiento de agua y saneamiento en las parroquias. En el que llevamos nosotros van 18 millones de euros para todas las parroquias en saneamiento y depuración de agua. Entonces, no me puede comparar ni presumir de su proyecto, porque creo que cambió el cuento. Y si por encima había algún problema con la empresa que llevara la gestión, ponía que lo pagaba el Concello, que no se preocupara la empresa, que el Concello se hacía cargo. Ahora esa cláusula también se cambió. Ahora, pues sí, mira. Ahora, si hay algún problema con la empresa, quien paga va a la empresa, no al Concello. Entonces, que me presuman de esto, de verdad, no. Muchas gracias. Ten a palabra o señor Ucha. Sí, isto é serio, é unha cuestión de fondo aquí. Unha cuestión moi de fondo. Esa afirmación que fixo a alcaldesa no seu momento, que o saneamento en Pontareas iba a estar en 2 anos, foi unha pregunta que lle fixo Pontareas en Común. E nós lle dixemos se mantiña esa promesa electoral e a alcaldesa dixo que sí. Eu non sei se arrepinte de ter dito iso, se non, nos dá un pouco igual. Pero a realidade é que o saneamento 2 anos e medio despois, non hai nin un metro conectado. Hai un en ejecución que é a fase 1 de Ribadetea, de 5 fases, a fase 1 de Ribadetea. Mira, o conto do saneamento, eu xa o dixen algunha vez, eu teño 35 anos. Cando eu
Desde que eu teño conciencia, o conto do saneamento en Ponteareas xa existe. Promesa tras promesa, eleccións tras eleccións, sobre tras sobre. Van co sobre, vades porta a porta co sobre e dicir saneamento, farola, contenedor, bum, van, sobre pechado, control de sobres. A ver se entra ese sobre ou non entra ese sobre. Ese modus operandi do Partido Popular que se chama caciquismo, puro e duro, individualización das realidades, é unha historia moi antiga. Moi antiga. Que pasa? Que a xente chega a un punto que acaba tratando con vos e se dá de conta deso. Que pasa? Que non hai unha maioría todavía. Pero o do saneamento cae polo seu propio peso, tanto o anterior goberno como vos. Levades prometendo un saneamento que non é do século XXI, que non é do 2025. Hai modelos alternativos de saneamento. E, ademais, se vivimos nunha democracia, non xa falamos de depuradoras naturais, está negro sobre blanco no noso programa de goberno. Cada vez que vamos ás parroquias o explicamos. Esa é a nosa proposta. Para núcleos de menos de 2.000 habitantes, que estamos no 2025 ante unha crise climática, hai que aplicar políticas do 2025, hai que escoitar a ciencia, non escoitar os constructores, amigos, que o que queren é facturar pasta para construir. Ou as empresas amigas, Raquel, que logo se van a lucrar durante 20 anos coa concesión deste servizo. Déxame medio minuto. Coa concesión deste servizo e logo pasa como pasa co SAF. Veñen empresas que o único que lles interesa é os nosos cartos. Ese é o problema. Ese é o problema. E vai pasar co ciclo integral da auga, que o vades a manter privatizado, que vai a seguir privatizado, e vamos a pagar os veciños e as veciñas. Porque vos seguides creendo no mercado, seguides creendo que o mercado se regula, que os servicios básicos teñen que estar en mans das institucións, das administracións públicas, porque é o verdadeiramente eficiente e democrático. E o do SAF é un exemplo claro, non cometamos os mesmos erros, co ciclo integral da auga, coa recollida de lixo, con Indastre, con todos os servicios que privatizades. Vos e os anteriores, cuidado, ambos. A alternativa a eso se chama Ponteareas en Común. Xa dixemos varias veces. Gracias. Señor Pérez Prego. Sí, bueno, primeiro dúas cuestións eu creo que son importantes, porque non se pode enganar a ciudadanía. Vostedes falan con medias verdades, dicen, van a haber que devolver os 15 millóns de euros, iso é mentira, e vostedes o saben, porque saben que 50% está financiado con fondos europeos, por tanto non hai nada que devolver. 2,5 millóns a Xunta de Galicia e logo sí que hai unha parte con a Coesca que hai que devolver. É certo, e nós non o negamos, pero que vostedes non poden espallar así alegremente é que a depuradora os veciños xa van pagar na súa integridade cando saben que é mentira. E se non o saben, infórmense, que tamén está ben que o fagan. A partir de aí, nós o estamos dicindo con certa claridade. Nós tiñamos un modelo mellorable, seguro, pero que vostedes van a perpetuar por unha cuestión de tacticismo político, pero que van a pagar os veciños con bacrofosas nas súas parroquias. E é por tacticismo político, porque vostedes saben que non poden cumplir, porque xa non cumpliron, coa promesa dos 2 anos que enganaron a población. E non pasa nada, o sea, ni se piden disculpas, dicen, e nos reafirmamos, a xente tonta. O sea, a xente é parva neste povo, deben pensar vostedes. Ustedes siguen dicindo que van a cumplir con 2 anos cando xa pasaron 2 anos e medio. Esta é a realidade. Eu non sei a quen queren facer parvos vostedes. Pero esa é a gran mentira que o Partido Popular contou nas eleccións e que está claro que así comprou. Porque é cómplice con eles do que está acontecendo. E agora, por tacticismo político, o que van é a aislar o saneamento de moitas parroquias para ir vendendo de que fan o saneamento. Pero a costa de generar fosas éticas grandes no rural, que xa veremos que consecuencias terá no futuro. Cando esas obras empecen a dar problemas, empecen as filtracións, empecen a contaminarse as aguas subterráneas das nosas parroquias. Esa é a realidade do que queren facer. Por eso, nós non vamos a avalar o que vostedes queren facer co ciclo integral da auga. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, señor Francisco Jesús, vostede fai como as galiñas, cando comen espatusan e salpican a todos os sitios.
Pero mire, vostedes herdaron obras ben feitas, orzamentos conseguidos a base de financiamentos de outras administracións públicas, porque este tipo de obras, de macroobras, é necesario facer convenios con outras administracións, e son precisamente así, non son de outra maneira, e son, senón, pode falar coa directora de Aguas de Galiza ou senón co Ministerio. Tampouco hai ningún problema, porque non hai outra maneira de financialos, salvo que vostedes tuveran eses fondos propios que, evidentemente, Pontareas en aquel momento non os tiña e non creo que agora vaya a telos cando acaba de facer vostede ese cambio de orzamento con eses 210.000 euros que lle acaba de mandar o Estado para facer pagos que non eran capaces de facelos de outro xeito, verdad? Nos aquí non buscamos investimentos para pagar pins nin para pagar orquestas. Non, pagamos outra serie de obras que eran necesarias para toda a ciudadanía, para que tuveran servicios. E era imposible ter saneamento se non tiñamos a ampliación da depuradora. Vostedes agora van a cambiar o modelo e van a encher de mini depuradoras outra vez de novo todas as parroquias, que seguramente serán evidentemente moi modernas, serán nada que ver coa que temos, por exemplo, en Prado, que está cada 2 días estropeada. Agora mellorou bastante coas obras que lle fixemos tamén de eficiencia enerxética, pero é así. E iso é herdado do Partido Popular. Iso é o que herdamos o bipartito cando entramos no 2015, señor Represa, sí? Herdamos unha débeda de 14 millóns de un goberno nefasto ao longo de 40 anos gobernando aquí as dereitas en este concello. Así que deixe de salpicar pa fora, porque vostedes non teñen nada que decir, nada bo, polo menos, da súa xestión de momento. Xa o demostrarán, si teñen oportunidade, de logo. Moitas gracias. Señor Represas. Señora Fernández, a verdad que non me extraña que firmara ese convenio, porque se vostede non sabe os outros convenios que hai firmados en outros concellos, porque acaba de dicir, non, é que o normal é o que pasou aquí en Pontareas. Pois mire, dígolle, en Vigo, 100% financiado polo Estado sin ter que devolver os veciños as cuotas, ampliación da depuradora. En Vilagarcía, o mismo, 100% financiado polo Estado, sen devolver cuotas aos veciños. Que casualidade? Casualidade? Cañiza. No, Cañiza, acaban de anunciarse metros e metros de construcción de abastecemento por parte do Estado. Tamén, sen por un euro o concello. Pero non pasa nada. Debe ser todo casualidade, non? Os de color rojo van dunha maneira e os azules van de outra maneira. Pero bueno, será casualidade, non? Pero claro, non me extraña que vostede firmar ese convenio, porque se vostede non sabe os convenios que firman outros concellos para compararse e que non repercuten nas tarifas dos veciños, malamente pode ir a pedir vostede nada. E despois, señor do PSOE, concelleiro, señor Pérez, dice que se non sabe, infórmese. Dicíame a min, non? Que me informara. Eu digo, infórmese vostede, mire. Viu aquí en tempo o orzamento municipal xa aprobado inicialmente do vindeiro ano 2026. Aí nese orzamento, se vostede lera un pouquiño, xa viña partida que para o ano que ven temos que devolver ao Estado. Sabe canto é? 260.000 euros. Aparecía no orzamento. 260.000 euros. Hai... Foi o que vostede dixo, siga hablando, que non ten. Parece que non lle mole... Ben, vou rematar. Sí, está no uso da palabra o señor Represa, sí? Ben, insisto, hai que devolver efectivamente 14 millóns de euros nun plazo de 25 anos. O que corresponde cada ano son aproximadamente 260.000 euros. E me di, claro, porque un fondo é financiado pola Unión Europea. Pero escúiteme, eu explico yo. Sabe por qué? Porque son 10 millóns máis intereses. Vostede os intereses omíteos. E 10 millóns máis intereses fan 14. Iso é a suma. Gracias, señor Represas. Ten para turno de peche a señora Bautista. Sí. La verdad que está bien las veces las cosas que se escuchan cuando intervienen.
Me acaba de hacer gracia porque acaba de sacar a relucir la mini depuradora de Prado en concreto, que daba pena, que siempre se estropeaba. Sí, es verdad, la verdad que siempre se estropeaba. Además, yo vivo cerca, me acuerdo de eso perfectamente. Ahora, también te puedo decir, desde que estoy aquí, nunca tuvimos que ir a arreglar ninguna, pero también es cierto que cuando entramos, hicimos una auditoría, estaban todas que daban pena. Entonces, hay una empresa que se dedica al mantenimiento de las depuradoras. Lo que pasa que sí, que es la misma que contrataron ustedes, la mismita. Sí, lo que pasa es que esa empresa hay que seguir encima. No puede dejarle a la empresa y que venga cuando no viene, que no venga nunca. Entonces, a la empresa... La verdad que ahora parece que cambió el cuento, pero se dan cuenta de lo que hacían ustedes. Era todo así, era todo así. Ahora, muere, no, es que es así. Ellos hacían lo mismo y peor. Ahora, señor Pérez, yo no sé si usted se equivoca de término, porque me está hablando de fosas sépticas. O sea, ¿qué vamos a hacer? Fosas sépticas para meter... no sé de qué me está hablando. Fosas sépticas le está llamando una planta de depuración. Le está llamando fosa séptica. Y las que tenían ustedes previstas, ¿qué eran? Porque no son las mismas, no es el mismo sistema, pero fosa séptica, es que le llame fosa séptica, no sé, sigue presumiendo del modelo anterior. Podría ser mejorable, pero había que partir de un modelo anterior que proponía 1,5 millones de euros en inversión. O sea, ¿qué haces con 1,5 millones de euros? Un saneamiento en una parroquia y se acabó. O sea, sí, una fase, porque Ribaetea van 4. Nosotros llevamos 18 millones de euros, casi 19, vuelvo a repetirlo. El riesgo operacional caía sobre el concello. Ahora el riesgo operacional se cambió y recae sobre la empresa que lo gestione. Se va a cobrar por, cuando abres el grifo, lo que gastes, no como ahora, que siempre hay un mínimo. Entonces creo que el cuento cambió, no es el mismo de antes, no es una cosita mejorable, no hay mucha cosa mejorable. Entonces cambió mucho. Muchas gracias, señora Bautista. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é a aprobación da modificación da memoria justificativa e do expediente de contratación de servizo de limpieza viaria, recollida de residuos sólidos urbanos e xestión do punto limpo do Concello de Ponteareas. Está na palabra o señor Cao. Sí, boa tarde a todos e a todas. No pleno ordinario celebrado o pasado día 26 de agosto, autorizouse polo pleno da Corporación o inicio do expediente de contratación do servizo de limpeza viaria, recollida de residuos sólidos urbáns e a xestión do punto limpio. O apartado terceiro dos acordos adoptados expresamente recollía que polos departamentos municipais correspondentes incorporaran ao expediente o prego de cláusulas administrativas, o prego de prescripcións técnicas, o informe xurídico de secretaría e o informe de fiscalización. Pois ben, unha vez cumprimentada toda esta documentación, traemos a este pleno a continuación do procedimento de licitación para a nova contratación. Con carácter previo a pasar a tratar os puntos de acordo, vou expoñer seguidamente algunhas consideracións precisas para clarificar todo o procedimento desenvolvido. Como vostedes coñecen, a concesión actual data do ano 2006, atopándose vencida desde finales do 2022, prorrogada en situación precaria. Previamente ao inicio do proceso coa finalidade de determinar e dimensionar o alcance da nova concesión, fíxose un análisis e estudo de campo dos estados dos servicios ao fin de detectar posibles puntos débiles, deficiencias, baraxando distintas variables, cuestións ou consideracións a ter en conta, cumprimentos normativos e legais, así como obxectivos a ter presentes a que, obviamente, todas estas cuestións condicionaban os estudos e traballos a desenrolar. A primeira consideración, como non podía ser de outra maneira, era que partíamos de unha situación de un contrato con case 20 anos de antigüedade que no seu momento respondía a unha situación e unha realidade que en absoluto ten nada que ver coa situación e momento actual, tanto no que respecta a legislación e normativas vixentes como as necesidades actuais e obxectivos perseguidos.
Por outra banda, o transcurso dos anos, os servicios tanto de xestión de residuos como de limpeza viaria foron modificados e adaptados, motivado en ocasións por novas disposicións legais, demandas da cidadanía ou tamén ampliación de servicios e melloras que foron surdindo a través dos anos, con ocasión de novas necesidades ou realidades que respondían principalmente a incrementos poboacionais, novos núcleos veciñais, así como a creación de novos espazos públicos. Algúnas destas modificacións foron asumidas por servicios municipais alleos á concesionaria, dado que moitos destes incrementos excedían do dimensionamento da contrata, situación que en ocasións provocaba disfuncións sobre quen debe desempeñar algunhas tarefas, tanto na recollida de residuos como na limpeza de espazos públicos ou no mantenimento e sustitución de algún material. Por todo o exposto anteriormente, algo que dende o comenzo tiñamos claro era a necesidade de que a nova concesión contemplase o tratamento integral e total da xestión de residuos, limpeza viaria e punto limpio, eliminando calquer tipo de discrepancia ou interferencia respecto da titularidade e responsabilidade da realización dos servizos. Outras premisas importantes que o novo diseño debería contemplar, por unha banda, era o cumprimento estrito da normativa legal vixente en materia medioambiental, en particular o recollido na Lei 7/2022 de 8 de abril de residuos e sólidos contaminados para unha economía circular, así como os obxectivos fixados respecto do cumprimento da Xenda 2030 e 2035 sobre a separación e tratamento dos residuos. Outra cuestión que entendíamos básica era que a nova concesión debería supoñer un salto importante na calidade dos servicios prestados á veciñanza e tamén que todo elo debería encaixar nunha contía económica que fose asumible polo Concello e a veciñanza. Pois ben, unha vez analizadas e concretadas todas estas variables, o obxectivo estaba claro. O que se pretendía era definir un novo servizo adecuado ás necesidades actuais de unha vila cunha poboación de case 25.000 habitantes, cun 50% de residentes no casco urbán e outro tanto no rural. E tendo en conta todo o anterior, a continuación paso a detallar algunhas das magnitudes e características máis significativas da nova contratación, como son o prazo de duración, que será de 10 anos, o orzamento, que vai a 2.183.000 euros, representado nun 59% pola partida de man de obra, un 35% representa a amortización das inversións a realizar, os combustibles e o mantemento. Outras cuestións tamén... Ten que ir rematando. Sí, bueno, pois deixo para a segunda parte, a verdad que queda o apartado de limpeza viaria. Moitas gracias. Mira que foi rápido, pero nin así. Ten a palabra, señor Ucha. Sí, bueno, isto outra vez máis, non? Esta lógica que se asume como a única posible, por eso é necesario pon tareas en común. E xa eu empezo a cuestionar que non é necesario, evidentemente, solo na oposición para poder falar, sino que é necesario que goberne en algún momento. Porque é necesario, por unha cuestión de que estás asumindo que o servizo única e exclusivamente se pode prestar así, cun modelo que é do século pasado, privatizado e cun custe inasumible para a poboación. Todos os veciños e as veciñas recibimos o novo recibo de basura. E subiu moito. E todos os veciños e todas as veciñas temos problemas co servizo do lixo, especialmente aquelas persoas que vivimos no rural. Que vivimos nas parroquias temos moitísimos problemas. E en lugar de asumir un debate sincero, honesto e profundo sobre modelos de gestión, volvemos ao século pasado. De verdade vostede pensa que un contrato privatizado durante 10 anos vai ser garantía de algo? De verdade vostede pensa que un contrato que nos vai a costar 2,2 millóns de euros anuais non se pode ofrecer desde outra mirada? De verdade vostede non está disposto a abrir polo menos un debate que a cidadanía sepa que vamos a pagar 2,2 millóns de euros ao ano por este servicio, o 10% do orzamento municipal, e que un cacho moi grande de eso vai ser beneficio empresarial? E que os traballadores e as traballadoras dese servizo, que vai a ser FCC, casi seguro, apostaríamos bastante nós a que vai ser FCC, os traballadores e as traballadoras de FCC van a estar en condicións de precariedade económica e de precariedade laboral. E que este é o modelo que defendedes. Estaba revisando, eu recordo perfectamente as movilizacións de Pontareas polo vertedoiro da Picaraña. No 2001 era o único modelo posible, queimar na Picaraña. Nadie formulaba outra opción. Era o único posible. Aquelas persoas que de forma disidente decían eso é unha auténtica barbaridade, eran tachadas de utópicas.
eran criminalizadas, eran deshumanizadas. Aquí ninguén se imagina agora un vertedoiro na Picaraña ardendo a ceo aberto. 25 anos despois, habería que disculparse con esas persoas e honrar a memoria desas persoas. E isto vai a suceder con moitas das propostas que dice Pontareas en Común. Non porque sexamos máis listos, non porque sexamos uns eruditos, porque nós colocamos os dereitos da veciñanza por diante, porque nós non colocamos os dereitos da FCC por diante, nós non colocamos os dereitos das empresas por diante, nós colocamos a xustiza social, o sentido común. Mira, tío, que decimos. De verdade alguén se imagina pagar na súa casa 2,2 millóns de euros, mentras o veciño paga 1,3. Pontareas va a pagar 2,2 millóns, pero Porriño paga 1,3. Carballo, 995.000. Lalín, 1 millón de euros. Marín, 1,7. Ribeira, 850.000. De verdade, somos máis tontos que o resto. Por que sucede isto? Pero vostede non dá explicación a isto. Vostede dá unha patada para diante o balón e para diante, que xa virá outro e se comerá o problema. Porque aquí o que interesa é que FCC este contento. Eso que interesa. E este é o problema de raíz. Por eso Pontareas en Común, acabo xa, por eso Pontareas en Común, non é que necesite gobernar, é que Pontareas necesite que algunha idea diferente en modelo económico goberne algunha vez para demostrar que os servizos se poden coidar, se poden xestionar desde a xustiza social. E así o demostraremos. Ten a palabra a señora Fernández ou o señor Pérez Prego. Señora Fernández. É seguro que o apoiaxe se non está deserado. Non me calo, non, cálate ti, mal educado. Joder. Ai, non te gusta de que digna. Señora Fernández, ten a palabra. Señor Freitas, non ten a palabra. Señor Freitas, non ten a palabra. No. Señora Fernández. Ben, pois, concelleiro, é evidente que o servizo de recollida de residuos era imperiosa a súa licitación. Nos tivemos que facer a prórroga para empezar coa licitación deste expediente, que efectivamente é un servicio esencial e importante para todos os veciños e veciñas. Agora, non entendemos por que aproveitan vostedes para agochar aquí a privatización do servizo de desbroces neste contrato, cando era algo que se prestaba por o Concello, non? Con este novo contrato, concelleiro, a día de hoxe é imposible reciclar os que vivimos nunha parroquia, imposible. Si, salvo que vivas no núcleo céntrico da parroquia, se vives espallado é imposible. Con este contrato, concelleiro, creo que tamén vai a ser moi complicado poder chegar a esa reciclase que tanto precisamos que empecemos todos a practicar. E o que máis chama a atención é que fala vostede de que pensaron para realizar este contrato que houbese unha cuantía económica asumible pola veciñanza. Concelleiro, creo que só hai que preguntarlle á veciñanza se a subida é considerable ou non, é asumible ou non. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, volven a traer a aprobación da memoria justificativa e o expediente de contratación que xa tiveron traído no mes de agosto para modificar o seu contido. Ben,
Porque o principal cambio é pasar dunha tramitación ordinaria a unha anticipada. Por qué? Porque vostedes, que tan ben xestiona a economía do Concello, pois resulta que non son quen de facer unha retención de crédito para poder reter a cantidade equivalente aos meses que quedan deste ano. Entonces, teñen que facer unha licitación donde a incorporación desa empresa será a partir do 1 de xaneiro de 2026. Manda narices. Está moi ben, señor Represas, moi ben. E o resto de modificacións do documento, por que? Bueno, porque a memoria non estaba completa, non estaba ben documentada, non estaba recollido todo o que seguramente agora se ampliou e, dende logo, non estaba tampouco ben explicado. E, entre outras cousas, era parca en argumentos con respecto a non división en lotes, non está para nada ben justificado, nin o procedimento de licitación como se iba a facer, nin siquiera a valoración dos criterios utilizados para chegar á adxudicación. Todo eso o modifican agora nesta ordenanza, señor Cao, nesta memoria justificativa. Malia estas modificacións, pois consideramos que, por exemplo, a valoración dos criterios que se utilizan de xuicios de valor están pensados para ser moi subjetivos, para que queden en mans 49 puntos das persoas que van a estar na mesa de contratación. Tamén quero lembrar que o modelo que utilizaba o bipartito no seu momento e que estábamos intentando avanzar en ese aspecto co eixo da man do eixo atlántico era completamente diferente e pretendía reducir a cantidade de residuos que se estaba producindo na poboación e a base de implementar ese quinto colector marrón que o que facía era que a materia orgánica non tuveramos que levala a queimar a Sogama. Eso producía un beneficio tamén, unha reducción de custes en ese aspecto e aparte non entrar no xogo de Sogama, que polo que vostedes apostan, e tamén é o que causou esa subida, sobre todo de impostos, do recibo do liso, que ten que pagar agora toda a veciñanza. Aparte de que vostedes quiseran facelo de xeito lineal e que esos recibos prácticamente se estuverán casi duplicando. Incorporar o quinto colector agora parece que non é posible, sobre todo nas dimensións que necesitamos. Os colectores que aparecen agora reflectidos nese contrato, neses pregos, son mínimos e os recibos se podían estar incluso nun futuro reducindo debido a que se podía premiar de que as persoas cada vez reciclasen mellor, máis e mellor, se producisen menos residuos e os contenedores cada vez estuveran máis cheos de materia orgánica. De momento nada máis. Moitas grazas, señora Fernández. O turno de palabra é para o señor Cao. Sí, bueno, como a verdade que a exposición que tiña era un pouco longa, solamente quería falarlle só un pouco das melloras tamén que se van a producir na limpeza viaria, non? Que tamén vai a ser obxecto dunha variación importante e significativa, tanto en medios mecánicos, técnicos e de persoal, como en número de xornadas de limpeza, tanto manual, mecánica e de baldeos, incrementándose considerablemente tanto os espazos a limpar como os medios. Tamén se implantan novos servicios tales como limpeza de sumidoiros, limpeza de playas fluviais e entornos e limpeza de parrocas mínimo unha vez ao mes, incluindo o desbroce, señora Vanessa, pero isto é un desbroce parcial, digamos, non é o contrato de desbroce, non é substituir o contrato de desbroce. Despois xa non me vou a parar a lerlle esas propostas de acordo porque a teñen na proposta, porque senón xa non me queda tempo para poder de alguma forma contestarlle as intervencións anteriores, non? Con respecto ao señor Ucha, eu creo que xa me é imposible poder acadar ningún debate nin acordo con usted, porque creo que xa é un tema que é reiterado. Xo falamos en distintas ocasións, usted ten un modelo que non sei a que se asemella, porque o 99% dos concellos, tanto estatais a nivel estatal como europeo, teñen modelos similares ao que vamos a ter neste Concello e que levamos tendo hai 20 anos. Pero, bueno, usted aposta por un modelo que me imagino que propio deses países resímiles que usted tanto admira e xa antes fixo alusión. Señor Cao, despois,
Con respecto a señora Vanessa, xa digo que non é o que usted decía, non é un desbroce, non é substituir o contrato de desbroce, sino que é un desbroce parcial nos núcleos centrais das parroquias, o sea, non... Pero, bueno, non digo nada máis, pois non teño tempo para... Moitas grazas. Ten a palabra o señor Uche. A verdade é que o señor Cao é predecible, pero non por iso sorprendente. Non deixa de sorprender, non? É dicir, falando do lixo se vai sempre a réximes totalitarios. Pontareas en Común é o causante de todos os males dictatoriais e totalitarios do mundo. A partir de aí falemos do contrato do lixo. Pero claro, a vostede non lle interesa falar dun contrato alternativo, porque vostede fala de que en toda Europa, non, mentira. En Flandes e en Alemania, Alemania que comunistas non son, Alemania se paga polo que tiras. Existe un modelo estatalizado que se paga polo que tiras. En Flandes, o mesmo. Por lo tanto, non diga barbaridades. Estudie, analice, cree unha mesa. Tivo tempo para crear unha mesa. Mira, lle poño varios exemplos. Nós o temos negro sobre blanco no noso programa electoral, xa lle dixen varias veces. Está publicado nunha página web que se chama pontareasencomún.gal. Tú aí entras e ves o noso programa político. E aí está. E estamos dispostas a debatir, estamos dispostas a dar ideas, pero é tan sinxelo como eso, pero vostede non, vostede quere aplicar o modelo neoliberal, coller unha empresa que se chame FCC, ou moi parecida, pero vai chamarse FCC, e que faga, a través da explotación de traballadores e traballadoras, un servicio precario. E quen paga? Os veciños e as veciñas. E que non hai máis historia, 2.200.000 euros. E non explica por que hai esa diferencia se comparamos con Carballo, ou se comparamos con Ribeira, ou se comparamos con Marín, ou se comparamos con Lalín, ou se comparamos co Porriño, maioría absoluta do Partido Popular. Co mesmo modelo, aínda co mesmo modelo, nós somos os pagafantas, aínda co mesmo modelo. Pero mira, nós temos algunha alternativa, medio minuto. Mira, Usurbil, en Guipúzcoa, Vilasar de Dalt, en Barcelona, xa dixe, Flandes e Alemania, en Santander, en Camariñas, en Onda, en Oñati, en Almendralejo. Hai modelos alternativos. En Toledo, hai modelos de etiquetaxe de bolsas de basura. Hai modelos de que pagas polo que tiras. Hai modelos que favorecen o compostaxe veciñal, o compostaxe en barrios. Hai modelos que intentan camiñar ao residuo cero. Modelos do 2025, non modelos do 1990. Eso é polo que hai que apostar. Porque eso é o que vai facer que o noso povo, a nosa calidade de vida, a nosa xustiza, progrese. Que progresemos como comunidade. Que coidemos o noso planeta, pero vostedes se negan, porque vostedes o que queren é xestionar o contrato cunha empresa, e punto, e logo virán os problemas para os traballadores e os traballadores e para os veciños e as veciñas, pero só vos interesa, e acabo xa, gañar as seguintes eleccións, venderedes un relato, o conseguiredes, porque sodes moi vos facendo eso, e xa está, e entonces con esos 3.000, 4.000 votos, representaredes a 25.000, e xa está, e ese é o voso modelo, pero escoite un pouco, que isto xa lle dixen fai un ano, xa lle falei destos espacios, seguro que non fixo nin o exercicio de teclear en Google como fan estos municipios. Remato, xa déxeme 2 segundos. Mira, outro día coincidía co concelleiro de Medio Ambiente de Gondomar. E me dice que, por lo que sexa, e flipaba co que pasa en Pontareas. Me dice, ostra, o que tedes aí? E digo, pois nis te imaginas o que temos aquí. Ata persoas que non nos coñecen de nada saben a mala xestión que facemos en gestión de residuos. Imagínese o que podemos saber nós. Estudie un pouco, analice e escoite. Simplemente escoite alternativas. Señora Fernández. Bueno, pois en resumen, concelleiro, pois o que lle viña contando a compañeira do Bloque Nacionalista Galego que, bueno, nos apostábamos por un modelo distinto que vostede propón aquí, sí, diferente. Entendemos que, bueno, esperemos que este contrato pois lle dé un mellor servizo aos veciños e veciñas, que entendo que o que se trata. Nos pensamos que, bueno, que non vai a poder ser así, sobre todo no rural, non? Que o que nos preocupa bastante, sobre todo polo tema medioambiental do reciclaxe, non? Que creo que aquí no casco é moito máis sinxelo que no rural. Polo tanto, pois, bueno, o noso posicionamento vai a ser abstención, dándolle un voto de oportunidade a que este contrato pois vaya adiante, e tendo en conta iso, concelleiro, que aínda que vostede fala
que ese desbroce non é o desbroce na totalidade, bueno, pois entendemos que aí comeza unha privatización dese servicio que para nada nos estamos de acordo. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, señor Cao, co seu modelo, o modelo Partido Popular, o que fan é soster empresas como Sogama, que queiman todo o liso que se produce. Todo o liso que se produce. E, bueno, vostedes deberán optar mellor por ter os composteiros individuais nas parroquias e só nos seus pregos aparecen 500. Con 500, vostede cree que chegan para 5.000 vivendas que pode haber no rural? É difícil. Xa yo comentei a outra vez cando falamos deste tema. E vostedes son tan participativos que non solamente non escoitan, nin fan caso, nin producen a participación veciñal, sino que tampouco fan cos outros grupos políticos. Bueno, xa sabemos como son, que están a gobernar para vostedes solo, e o seu sistema vai a ser ese. Na outra ocasión, en agosto, presentamos distintas opcións que deberían mellorar eses pregos. Quero recordar agora, por exemplo, a frecuencia diaria da recollida da orgánica nos meses de verán, que debería ampliarse, sobre todo cando fai moitísimo calor, dispoñer dun punto de carga de agua reciclada para o uso de baldeo, para non consumir agua potable en momentos de sequía, aumentar a frecuencia mínima, por exemplo, de recollida en zonas tan accesibles para a poboación como é a zona e a playa fluvial da Freixa, sobre todo nos meses de verán, o dos coins e desbotar, por exemplo, como fixeron vostedes, a mestra composteira no Concello e incluen agora nesta licitación, pero só unha, cando a planificación debería ser máxima para ter un sistema de recollida de liso e un reciclase cada vez máis optimizado para a poboación e, bueno, para o noso ecosistema que tamén seguramente o agradecería. Grazas. Moitas grazas. Para o turno de peche, ten a palabra o señor Cao. Xa, para rematar, agradecerlle a señora Vanessa a confianza en que o novo servicio, unha vez que se desenrole, pois esperemos que responda ás necesidades da veciñanza. Pois, bueno, a mí o que me chama moito a atención, señora Fernández, vamos a ver, o contrato venceu no ano 2022. Se vostede tanta preocupación tiña un contrato desta magnitud que leva, pois eso, poñelo en práctica, o estudo, ademais, máis dun ano, se tanta preocupación, por que no ano 2021 non se preocupou de facer o estudio, ter o contrato renovado, e agora non estaríamos nesta situación? É que usted está aquí, non fixo nada, non, é que non engaña a ciudadanía, non fixo nada. Nós cando chegamos no 2023 non tiñan nada. Ti non estás a falar, estou a falar eu agora, vale? Entón, escoita o que tens que escoitar, non che gusta, decir que non che gusta, non fixeron nada, non engañen, non fixeron nada. Se empezaran no ano 2021, o contrato agora non estaba así, me entende? É o que tiñan que facer, é deixarse de lerias baratas. Ten moita leria, pero nada. Pasamos a votación. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Queda aprobado e facemos 15 minutos de receso.
reanudamos a sesión e pasamos ao seguinte punto de orde do día, que é a proposta de resolución do recurso potestativo de reposición incoado polo CSIF contra a resolución de desestimación das alegacións presentadas sobre a aprobación inicial da segunda modificación da relación de postos de traballo. Ten a palabra o señor Cao. Sí, en relación con este expediente, señalar que en data de 1 de outubro último presentouse no Rexistro Xeral do Concello escrito do sindicato CSIF instando o recurso de reposición acompañado da solicitude de suspensión cautelar da executividade do acto impugnado con respecto da desestimación da alegación formulada contra a aprobación inicial da segunda modificación da RPT en canto á praza de vicesecretaria. Recordar que a proposta da segunda modificación da RPT foi aprobada definitivamente no pleno ordinario do pasado mes de agosto, no que foron desestimadas en base aos informes xurídicos as alegacións presentadas contra a aprobación inicial. Conforme co indicado no informe xurídico, a Lei 39/2015 de 1 de outubro de Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas sinala que a interposición de calquera recurso non suspenderá a execución do acto impugnado, por lo que neste caso non se estima justificada a adopción da medida cautelar de suspensión da execución do acto impugnado. A proposta conta co informe favorable da Asesoría Xurídica e de Secretaría. En consecuencia, o que se propón ao Pleno da Corporación en relación con este expediente é a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, denegar a medida cautelar de suspensión da execución do acto administrativo impugnado instada no recurso de reposición. E segundo, notificar a resolución adoptada aos interesados xunto co réximen de recurso que proceda frente á mesma. Aproveito na vez. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Ucha. Este goberno ten un problema, máis de un, pero ten un problema moi serio co trato aos traballadores e as traballadoras, tanto aos propios como aos propios privatizados. Para mostra o que está sucedendo toda a legislatura. Aquí temos unha mostra clarísima, a primeira vez na historia de Pontareas, que unha folga indefinida alcanza máis dun mes, primeira vez na historia. E non hai ni un mínimo de reflexión por parte do goberno de que están facendo as cousas mal, pero logo a masa sindical non está apoiando as decisións dos traballadores do goberno. Mira, teño un escrito dun sindicato que vostede tamén ten e que sempre omite, curiosamente, porque este escrito é de agosto, non? E entre outras cousas se fala, dice o seguinte, vou a ler, textualmente, está en castelán, permíteme que o diga en castelán. En su intervención, el responsable de la Concejalía de Personal afirmó que desde la representación sindical no se le había trasladado dicha propuesta o interés por dicha medida. Pues bien, desde esta sección sindical lamentamos tener que disentir de dicha afirmación, dado que falta totalmente a la realidad y pone en entredicho el trabajo realizado por esta sección sindical. Por ello, procedemos a detallar y aclarar los hechos. El 13 de septiembre de 2024 se presentó por escrito la propuesta relativa a la aplicación de la jornada de 75 horas semanales. Dicha propuesta fue reiterada haciendo mención en ella a Mesa General de Negociación convocada el 27 de enero de 2025. El 19 de febrero de 2025 se volvió a presentar la propuesta por escrito. Entón, fala de cando Pontareas en Común presentou a proposta de reducción das horas dos traballadores e as traballadoras do Concello que vostede mentiu no pleno. O dice a sección sindical. Tamén dice, relativo ao punto que vamos a falar despois de Fondo Social, que logo falamos, tamén fala de que os protocolos de acoso laboral e acoso sexual non están en marcha e asume e dice que hai unha situación moi grave da cual o concelleiro é coñecedor e non actúa. Y dice, la imagen del equipo de gobierno tras su intervención en el último pleno en relación a esta cuestión ha quedado muy denostada. Y cita textualmente al Partido Popular y al CIP. Y dicen que desde el principio, sí, o documento que chopase, y dice que desde el principio de legislatura a dinámica é esta, y que están cansas de tomaduras de pelo. Y curiosamente, non son as únicas. Para mostra, insisto, o que temos hoxe e levamos meses, as traballadoras do SAF, pero tamén as traballadoras municipais. Tamén as traballadoras municipais están sufrindo. Cal é o problema? Que moitos traballadores e traballadoras municipais sufren en silencio. Porque unha das cousas que máis lle sorprende a Pontareas en Común desde que está nesta corporación é o silencio que instaurou nalgúns sectores dos traballadores e das traballadoras o goberno. O medo que teñen traballadores e traballadoras a denunciar según que situacións. Isto é tremendamente grave. E isto está escrito en este documento. E non se dicen nomes, pero logo temos a comparecencia do concelleiro de Desbroces, a ver se chegamos a ela, que se fala curiosamente desto. Dice que non va a comparecer.
dice que non va a comparecer. Pois curiosamente se apunta aquí de eso tamén. Se apunta de vulneración de dereitos básicos dos traballadores e das traballadoras. E esta situación, logo falamos desto en concreto, pero este informe é demoledor. Moitas grazas. Me encantaría, non sei se o tes, Juan Carlos, pero me encantaría que o lerades. Señora Fernández. Bueno, pois aquí o que trae o Goberno é rexeitar a proposta que fai un sindicato de adoptar unha medida cautelar de suspensión de execución dun acto. E vostedes traen isto a pleno únicamente co informe que solo di o que xa sabemos que o que di a lei. Non di absolutamente nada máis. Hai que justificalo, concelleiro, hai que justificalo. Se ele está pedindo unha medida cautelar de suspensión de execución dese acto e vostedes consideran que non hai motivos para isto, hai que motivalo, concelleiro, hai que justificalo, hai que entrar no fondo do asunto e non simplemente decir non, é que como a lei di que isto o normal é non facelo, bueno, se pode facer, pero consideramos que non é necesario, pois carpetazo e listo. Non pode ser. Isto non pode ser. E todo isto o que ten que facer reflexionar a este goberno, como ben decía o compañeiro de Pontareas en Común, que levamos aquí denunciando cada vez que temos ocasión que se traen temas de persoal, a actuación do goberno co persoal deste concello non está sendo correcta. E lle dixemos moitas veces, concelleiro, eu lle dixen, faga vostede unha valoración de riscos psicosociais, porque o persoal deste concello está tendo moitos problemas de acoso, concelleiro. Está tendo problemas de acoso. Hai persoal deste concello que marchou. Persoal técnico. Grupo A1 que se vai deste concello. Hai recursos presentados á oferta de emprego público que non se responden. Entón, vostedes teñen un problema moi grande coa xestión de persoal. E non se pode tratar o persoal como vostedes están a facer. Exiximos, concelleiro, transparencia. Exiximos empatía. Empatía. Poñan vostedes as ferramentas necesarias aos traballadores. Fagan valoracións de riscos. Aporten vostedes axuda aos traballadores. Porque do mesmo xeito que a nós nos chega, a vostedes tamén. E hoxe o teñen aquí. Son traballadoras dun servizo esencial neste concello. Levan un mes en folga. Moitas grazas. Bueno, se me rematou o tempo. Entendendo, concelleiro, non se pode desestimar unha suspensión en media páxina. Iso é o que non pode ser. Fagan vostedes propósito de enmenda, revisen vostedes o que está a pasar ou a acontecer co persoal e póñanlle solución, por favor. É un rogo, por favor. Grazas. Ten a palabra o señor Vázquez. Bueno, imos ver o título do asunto. Proposta de resolución de recurso potestativo de reposición incoado polo CESIF contra a resolución de desestimación das alegacións presentadas sobre a aprobación inicial da segunda modificación da RPT do Concello de Ponteareas. É dicir, proposta de resolución de recurso de reposición. O escrito do CESIF ten 4 folios polas dúas caras máis media cara máis. Despois de
3 folios de alegacións, solicita que se tenga por presentado este escrito, se sirva a admitirlo y se tenga por interpuesto en tiempo y forma el recurso potestativo de reposición contra la aprobación definitiva de la segunda modificación puntual de la RPT, y previo los trámites legales se dicte resolución por la que se retire la creación de la plaza puesto de vicesecretario y se realice un análisis de las cargas de trabajo de los puestos y se valore los puestos de trabajo del personal laboral de conformidad con el cuerpo del presente recurso. E logo di, outro sí, despois do contido do recurso, di, por certo, que se declara a suspensión do acto pugnado, Aquí o que se trae non é a resolución de recurso de reposición. Non se trae iso. Se trae a desestimación da suspensión, do outro sí. Non se entra no fondo do asunto, que é o que piden. Entre eso piden que se valoren os postos de traballo de persoal laboral. E por que fan isto? Claro, porque a lei indica que se no prazo dun mes dende a presentación da solicitud de suspensión non se suspende, automáticamente a suspensión entra a ter efecto. E por que non resolven o recurso de reposición? Porque a lei di que se no prazo dun mes non resolven, se entende desestimado. Esa é a diferencia. Cando lle convén, teñen que traelo, enganando, porque o título non é o que se establece, o que aquí se está a debatir, e cando non lle convén, deixan pasalo e obrigan, a este caso, o sindicato, a ir ao contencioso administrativo, como dixo antes o Concelleiro de Facenda, non? Que vayan ao contencioso, interpreten e que vayan ao contencioso. Bueno, a ver, sendo suaves, isto é unha fake administrativa, como poden entender, non? Porque non entender algo que non, realmente non é. E dito isto, queremos deixar clara a posición do noso grupo municipal do Bloque Nacionalista Galego, non? Como xa manifestou nos plenos de aprobación provisional e definitiva deste asunto, o Bloque está completamente de acordo co contido do recurso presentado. E, ademais, que reflicte o sentir mayoritario dos sindicatos municipais expresados na mesa de negociación. E o que instamos é precisamente que o Goberno municipal resolva e motive o recurso. Non pedimos nada máis, porque non é o que se está a debater aquí. Como xa dixo a compañera Vanessa, aquí simplemente, pois, vamos a desestimar, desestimar, creo que a suspensión sen máis motivación, porque sí, por qué? Porque senón, se entende, pois, é suspendido, nada máis. Moitas gracias, señor Vázquez. Ten a palabra o señor Cao. Sí, vamos a ver. Eu creo que están ustedes enredando. A lei dice o que dice, o informe xurídico dice o que dice. O sea, que ustedes que quieran interpretar outra cuestión, o sea, dice claramente que a lei de procedimento administrativo común das administracións públicas sinala que a interposición de calquera recurso non suspenderá a execución do acto impugnado. Neste caso, no presente suposto, non se estima justificada, pois non se mire existir unha verdadeira apariencia de nulidade que faga aconsellable a adopción da medida cautelar interesada. Usted den a volta que quere. Despois, bueno, con respecto ao que decía o señor Ucha, comentarlle que o mellor usted ainda non o sabe, pero, bueno, a última mesa xeral de negociación levouse un protocolo de acoso, non sei se está informado ou non. Pois xa está informado de todo, pois debía saber que o levamos ali e que o teñen as forzas sindicais no seu poder para determinar. O sea que... E, bueno, vai tamén para a señora Fernández, que creo que tamén falaba algo do tema de acoso, pois levouse a última mesa de negociación cos sindicatos e teñen no seu poder para dar unha contestación en breve plazo. O sea que... Pois eu, desde logo, para a miña parte, transparencia e empatía toda. Eu todos os días falo con todo o persoal que me pide e con representantes sindicais que me falan polo WhatsApp, tal, quedo con eles e non teño ningún problema de, en calquer caso, en calquer sesión, de intermediar. Non estou falando con vostede, estou falando coas compañeros de frente. E, bueno, e nada máis, creo que con eso xa creo que quedei contestado todo o que formulaba. Moitas grazas. Ten a palabra o señor. Que as palabras son palabras e este é o problema, é dicir, a dinámica laboral que ten este Concello é unha dinámica totalmente explotadora, é dicir, asumides que é normal crear un quinto
unha quinta habilitada nacional, se comparamos con municipios como Vigo, que ten 7, para unha poboación 10 veces maior, asumimos eso a costa, non é que creamos unha plaza nova e non haya ninguna repercusión no resto de persoal, non, se quitan 27.000 euros dos pluses para o resto de persoal. E os sindicatos así lo dicen. E os sindicatos lo dicen que é unha vulneración dos seus dereitos e que dicen textualmente: nuestra sección sindical nuevamente vuelve a manifestar su rechazo a las modificaciones puntuales de la relación de puestos de trabajo por considerarlas discriminatorias, especialmente para el personal laboral. Reiteramos la necesidad de una valoración global de todos estos puestos, como ya se han realizado en otros ayuntamientos, como iniciábamos en nuestro escrito registrado en fecha 20 de junio de 2025. Solicitamos que, igual que ocurre en otros concellos, se retome la vía de la negociación sindical. É que están dicindo, están gritando, é que estás quitando 28.000 euros en pluses, é que estás normalizando que haya desigualdades salariais 4-1. Neste concello hai traballadoras que cobran 4 euros, mentre outras traballadoras cobran 1. Por cada 4 euros que cobra unha traballadora, outra cobra 1. Estás normalizando eso. Estás normalizando que na administración pública se dean esas diferencias salariais. E en lugar, a Francisco Jesús dice con a cabeza, sí, como él, para él é normal, claro. Bueno, pues para Pontereas en Común, no. Para Pontereas en Común non é normal que haya traballadoras con salarios de 70 e pico mil euros e outras con salarios de 15.000, 16 e 17.000 euros. Non é normal, non normalicemos eso. Non normalicemos a explotación laboral, non normalicemos eso, porque os traballos son igual de importantes. Home, como podemos normalizar eso? Con que cara hai que explicarlle isto á cidadanía? Hai que explicarlle á cidadanía que o que non podemos é non mellorar os salarios ás traballadores e ás traballadoras, co argumento de que non hai cartos. Como non hai cartos en esos 22 millóns de euros? Claro que os hai. O que hai que priorizar, en lugar de gastar 500.000 euros en festas, pois habrá que gastarlos en outras cousas. Por suposto, é que esa é unha prioridade absoluta. E isto que vos están dicindo os traballadores, que están fartas, que Pontareas ten os peores salarios de todas as localidades coas súas mesmas condicións. Os peores de todo o país. Os peores. Esta é a realidade. Negadea, se queredes, pero a realidade é esta. Señora Fernández. Concelleiro, nós non inventamos. Yo dixo o compañeiro do BNG. Se vostede lee o que vostedes traen a este pleno, porque isto non o escribimos nós, o escribiron vostedes. Expediente 8.501. Proposta de resolución do recurso. Proposta de resolución do recurso. En ningún momento se entra aquí a debatir sobre o fondo do que se presenta nese recurso. Non hai. Iso non está plasmado aquí, concelleiro. E o día a Lei 39, que vostede nomeou. A Lei de Procedimento Administrativo. Hai que resolver sobre o fondo do recurso. Hai que dar resposta a cada unha das cuestións plantexadas. A cada unha das cuestións plantexadas. Iso non está sucedendo aquí. Concelleiro, eu non sei como decirlo. O dixen antes nunha intervención dos puntos anteriores. A vostede lle parece normal, fago a pregunta a vostede, que igual vostede non é coñecedor, pero a vostede lle parece normal que se chame a un traballador a este concello, se sente a ese traballador nunha reunión e se lle pida que dimita voluntariamente do seu posto, e se non o fai, que se vai a iniciar o proceso para cesalo? A vostede lle parece iso normal? Porque iso está por escrito. Iso aconteceu neste concello. Porque non hai feeling co goberno. Iso é un motivo para cesar do seu posto a un traballador? Non, verdad? Non. É que o traballador ten que facer ben o seu traballo, verdad? E ten que haber unha causa obxectiva, verdad? Se fai ben o seu traballo, o traballador, por que non vai a seguir desempeñando ese posto? Non? Bueno, pois isto non está ocorrendo neste concello, concelleiro. Por iso é importante, concelleiro, importante que vostede tome as riendas. Se de verdade é transparente e empático, por favor, tome vostedes as riendas, fale cos traballadores, sea empático con eles, acceda ás súas peticións que son lóxicas, concelleiro, que o único que queren é ter un salario digno por o traballo que fan. Nada máis. Gracias. Ten a palabra o señor Vázquez.
Vale, vou ler literalmente o que di a lei sobre a suspensión. No? Di, a execución do acto impugnado entenderase suspendida se transcurrido un mes dende a solicitude de suspensión, que é o caso, pasado un mes dende que a solicitude de suspensión teña entrado no registro electrónico da Administración o organismo competente para dictar, o órgano a quen corresponde a quen competa resolver o recurso non tivera dictado e notificado resolución expresa ao respecto. O CSIF pediu a suspensión. Non se lle vai a estimar. A pregunta é, vai resolver o recurso? Teñen pensado contestarlle o CSIF respecto ao que pide expresamente no recurso, que é que previsos trámites legais dicte resolución por la que se retira a creación da praza posto e se realice un análisis da carga de traballo dos postos e valore os mesmos, os do persoal laboral, de conformidade co corpo presente do recurso. Van facer isto? Ou van deixar que se vayan ao contencioso e continúen precisamente co que manifestaron os compañeiros da bancada, o compañeiro do PSOE e de Manuel Ucha? Non teñen pensado resolver, porque xa temos un precedente. A compañera Vanessa, fai pouco, presentou precisamente unha solicitude de revisión de oficio nun proceso selectivo, no que tamén dúas opositoras presentaron un recurso de alzada, e a compañera Vanessa se lle despachou dicindo que actuaba de mala fe. Así sen máis. Esa foi a resolución. Acto de mala fe, entón, porta. Ese é, digamos, a súa forma de actuar. En vez de contestar e decir, pois mira, non ten razón por isto, por isto, por isto, acuden o básico, o mínimo, para desestimar aquilo que, claro, non lle convén entrar no fondo do asunto porque o millor non teñe moito que resolver. O sea, non teñe moito que decir para non poder resolver. Nada máis. Moitas grazas. Para turno de peche, ten a palabra o señor Cao. Bueno, pouco máis que engadir. Respecto ao señor Ucha, tamén informarlle que a RPT laboral está para desenrolarse desde o día 1 de xaneiro de 2026. De feito, está presupuestado e xa está contratada a empresa, o sea, por si non o sabía nadie. Dende logo, o que sí me sorprende, en algúns casos, o sea, señora Fernández, eu entendo que seguramente hai que mellorar moito as condicións dos traballadores, e nós, de feito, no punto anterior ven algunha, ou xa no punto seguinte ven un tema que sea unha mellora significativa, non? Por lo menos en cuestións sociais, ademais. Pero que non entendo como vostedes, que parece que todos os problemas salariais son de aí un ano, desde que nos chegamos ao goberno, 2 anos. O sea, non sei como vostedes non arranxaron iso antes. Non lle puxeron a todos uns salarios acordes co que vostedes agora veñen aquí a defender, vamos, é que alucino con vostedes. Se acaban de salir de aí, tiveron 8 anos, non tal, e agora todos os problemas son de aí un ano. E depois o tema da mala fe, creo que o decía vostede, non, é un tema xurídico tamén. O sea, que quere que lle diga? Moitas grazas. Pasamos a votación. Votos a favor da proposta. Abstencións. Votos en contra. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é a proposta da corporación, a proposta do Goberno para a aprobación do regulamento das axudas sociais para o persoal do Concello de Pontareas. Ten a palabra o señor Cao. Bueno, vamos a ver se agora están un pouco máis axeitados coa medida. En relación con esta proposta, o que se trata é de atender, rematar e converter en realidade unha reivindicación histórica do colectivo do persoal municipal e os representantes sindicais referido ás axudas sociais. Sinalar que este fondo social e o seu regulamento é unha demanda sin atender dos traballadores e os seus representantes de fai anos. Este goberno ven traballando na mellora continua e progresiva das condicións laborais e sociais dos traballadores municipais, xa que entendemos que a nos obriga a negociar e poder chegar a acordos favorables para o persoal municipal. Este acordo supón poñer a disposición dos traballadores un fondo de uns 55.000 euros anuais para axudas sociais co fin de atender gastos dos empregados e da unidade familiar. Este goberno sigue traballando nesta área na que esperamos alcanzar outros acordos futuros
que redundarán nunha mellora importante das condicións laborais e sociais dos empregados municipais. Co regulamento que se propón, cuxo texto se asunta ao expediente, regúlase a estrutura, criterios de aplicación, cuantificación e xestión do Fondo Social do persoal municipal, tendo o Concello competencia para regular esta materia respectando o disposto na normativa de superior rango. Estas axudas teñen como finalidade promover melloras nas condicións sociais dos ámbitos profesionais e persoal para o personal municipal e se dividen en axudas á formación e en axudas de carácter sanitario e social. O financiamento destas axudas se efectuará con cargo ao Orzamento Xeral do Concello de cada anualidade. O importe da suma destas aplicacións será un mínimo do 0,75% da contía consignada no capítulo 1 dos orzamentos. No capítulo 3 do regulamento, cuxo texto se acompaña, están definidas a totalidade das axudas, así como os importes e a documentación a aportar xustificar. Reseñar así mesmo que o texto do regulamento foi revisado e tratado na Mesa Xeral de Negociación en distintas sesións, a última a celebrada o pasado día 9 de setembro, na que se aprobou o texto definitivo contando co apoio unánime dos representantes dos traballadores e do Goberno municipal. Igualmente, o expediente conta cos informes favorables da intervención en Secretaría. Por todo o anterior, propoño ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a aprobación inicial do Regulamento do Fondo Social do Concello de Ponteareas, cuxo texto se asunta a esta proposta. Segundo, o acordo de aprobación inicial publicarase no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra e no tabuleiro de anuncios electrónico do Concello, abríndose período de información pública por un prazo de 20 días hábiles dende o día seguinte ao da publicación do anuncio no BOPO, para que os interesados poidan presentar as reclamacións e suxestións que estimen oportunas. No caso de que non se presenten reclamacións en relación coa aprobación inicial no prazo de información pública, entenderase definitivamente adoptado o acordo ata entón provisional, estendéndose por Secretaría a certificación que acredite a elevación a definitiva da aprobación inicial. Terceiro, o acordo de aprobación definitiva, co texto íntegro do regulamento, debe publicarse para o seu xeral coñecemento no tabuleiro de anuncios electrónico do Concello e no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra, tal e como dispón o artigo 70.2 da Lei 7.985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Tamén se publicará no portal de Transparencia Municipal. Cuarto, a entrada en vigor producirase no prazo de 15 días hábiles a contar dende a publicación do texto íntegro do acordo no Boletín Oficial da Provincia. O Concello debe remitir á Administración do Estado e ao Departamento competente da Comunidade Autónoma no prazo de 15 días desde a aprobación copia do acordo definitivo e copia íntegra do texto do regulamento, ou, no seu caso, a certificación que acredita a elevación a definitiva da aprobación inicial, así como a copia íntegra autenticada dos mesmos. E quinto e último, contra o acordo de aprobación definitiva, os interesados poderán interpor ante a Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia recurso contencioso administrativo no prazo de 2 meses contados a partir do día seguinte á publicación do anuncio no Boletín Oficial da Provincia. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Ucha. Sí. Vostede, evidentemente, isto é un pequeno avance. Moi pequeno, pero un pequeno avance. Sabes que pasa? Que curioso, porque detrás de todo este discurso que o concelleiro quere disfrazar como unha gran mellora, que nós, evidentemente, consideramos que é unha mellora, que chega tardísimo, así o dixo tamén os sindicatos, que isto se aprobou en decembro do 24 na mesa, foi outra vez a mesa o 27 de xaneiro de 2025 e tivemos que agardar ata o 28 de outubro para que viñese a pleno. E xa se consumiron os períodos do ano 2025, non? É dicir, isto tamén, bueno, é curioso. E hai un orzamento de 54.000 euros, non hai máis. Pero sabes que pasa? Que cando falamos de dereitos laborais, dende Ponteareas en Común temos sempre a mesma sensación, que vos normalizades salarios de 1.100 euros ou de 1.000 euros. Vos considerades que a xente, pero outra xente, non vos, teñen que ser outras. Claro. Teñen que ser outras as que traballen por 1.000 ou 1.100 euros, pero normalizades eso. Por eso, cando votades en contra da subida do SMI no Congreso dos Deputados e as Deputadas, sempre avalades o mesmo, ademais. Es que pobre la patronal, non? Pobre Garamendi, verdad? Que gaña 500.000 euros ao día. Pobre Garamendi. O pobre el dueño de FCC, o Laskoplovich, o Amancio Ortega. Sempre poñedes esos exemplos. E logo mezclades todo, non? Vendedes, non, los autónomos. Non, los autónomos non. Os autónomos son traballadores e traballadoras como somos todos e todas. Pero claro, cando normalizas que alguén cobre 1.000 ou 1.100 euros por 40 horas de traballo, no mellor dos casos, estás normalizando unha situación de desigualdade gravísima. E iso ten un nome. E se chama, empeza por capi e acaba por talismo.
Se chama capitalismo. Vos defendedes sempre o capital. E como se traduce esa defensa ao capital? Óbolo, FCC, Aralia, Samaín. Esa é a vosa defensa. Vos normalizades. Se lle fa unha pregunta moi clara ao señor concelleiro. Vostede traballou por 1.000 euros? Vostede se imagina como pode ser vivir con 1.000 euros? Se imagina? Pregunto. No seu entorno, sí, eu cobrei 740 euros durante 4 anos na miña vida, traballando para a universidade. Se queres, cando queres, lle enseño as nóminas. Sí, a mí non se me olvida. Sí, eu teño un salario ahora digno, porque son profesor, pero non se me olvida. Non se me olvida, nin creo normal. É que o que teño para min o quero para o resto. Esa é a diferencia, non? Porque vos votades sistemáticamente en contra de subidas salariais. Vos normalizades que haya traballadores e traballadoras cobrando 1.100 euros. Esa diferencia. Que vos asumides como normal isto. E nos queres tratar de convencer ao resto. Non. Es que non se pode vivir dignamente con 1.000 euros na situación na que estamos. É imposible. É imposible. Claro, é que ese é o problema, e o dixen antes. Chámase clasismo. Entón, isto que estás aprobando hoxe, que é unha mellora, pero é unha mellora ridícula para a realidade que teñan que ter. E iso que tens que cambiar a dinámica. Non pode haber traballadores e traballadoras pobres, tanto nas empresas que traballan para o Concello como no propio Concello. E iso que hai que cambiar. E esa prioridade que ten que ter un goberno. 5 segundos e remato. Esa prioridade. Por eso Pontareas en Común sempre dice o mismo. Todo poder para as xentes traballadoras. Eso é prioritario. Prioritario, menos propaganda e máis recursos, por favor. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, non só votan en contra da subida salarial, sino que as vacacións están sobrevaloradas. Concelleiro, parabéns. Parabéns. O Partido Socialista está aquí para facer oposición construtiva. E esta é unha boa medida que favorece ao persoal. Solo espero e confío, concelleiro, en que non ocurra o que ocurriu coa produtividade, que poñamos unha partida e despois vayamos restando cartos desa partida. Espero, claro, porque a partida sae pírrica, non? Pero bueno, mellor que nada, concelleiro. Noraboa, parabéns, é unha boa medida, pero, por favor, non retiren vostedes os cartos desta partida, como coa produtividade. Vale, non a retiren, invírtana nisto, que é unha boa proposta, invírtana nisto. O noso apoio vai a ser a favor desta proposta, que é unha medida que favorece a clase traballadora. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Bouz. Ben, boa noite. Xa está bastante explicado, non? O que vamos a traer aquí, un regulamento de axudas sociais para o persoal traballador deste Concello. A cuestión é que chega coa tónica habitual, non? As presas, dándolle pa diante a todo de calquer maneira, sen rigor. Isto non o dio BNG, señor concelleiro, que está vostede aí revirando un poquinho os ollos, non o dio BNG. Os propios informes desfavorables que figuran no expediente provocaron que no pasado mes de setembro tivesen que retirar isto e traelo agora ao mes de outubro. E o informe da interventora é moi claro, di que a documentación contida neste expediente foi remitida con escaso marxe de tempo e isto fai prácticamente imposible unha axeitada revisión da mesma. Non o dio BNG, dino os propios informes. E tampouco é a primeira vez, non é a primeira vez que pasa, non é un caso illado, é lamentablemente a tónica xeral na actuación deste goberno. E ante esta maneira de actuar habitual en vostedes, dende o BNG queremos expresar tamén, por suposto, que o noso apoio e solidaridade ao persoal municipal que é moitas veces o que ten que padecer estas consecuencias destas presas, desta falta de planificación e da falta de respecto institucional
do goberno liderado polo Partido Popular. Pero sobre o contido da proposta, o BNG, como non podía ser doutro xeito, está de acordo en que se aprobe este regulamento. É certo que podría ser máis ambicioso, claro que é mellorable, como prácticamente todo, pero recoñecemos que é un bo punto de partida. E, por suposto, que todo o que supoña melloras para o conxunto da clase traballadora e, ademais, este elaborado co consenso das propias traballadoras e traballadores, pois contará co apoio do BNG. Polo tanto, neste caso, foi aprobado por unanimidade na Mesa Xeral de Negociación e o BNG pois estará a favor tamén de promover estas melloras nas condicións sociais do persoal municipal. Agora ben, isto non implica que esteamos de acordo coas formas de actuar deste goberno co persoal deste Concello, porque vostedes xa comezaron forte, teñen que recoñecelo cando chegaron aquí. Comenzaron forte falseando informes para colocar ao cuñado da alcaldesa. E despois xa foi todo en materia de persoal, costa abaixo e sen freos, arrasando o que se lle puxera por diante. Froito diso coñecemos o malestar de moitas traballadoras e traballadores deste Concello por actitudes soberbias, amedrentadoras e mesmo despectivas de algún concelleiro de goberno. Podemos falar tamén da fuga de persoal cualificado e de departamentos clave deste Concello. Dende a súa chegada ao goberno, a raíz das súas actuacións, marchou o secretario titular, o coordinador de urbanismo, a técnica de xestión, a responsable de contratación, a técnica de proxectos europeos, a técnica de uso, asesor xurídico. Non lle queda un. Eu non sei, será casualidade que marchen todos, pero, en fin, non imos a seguir falando do desastre deste goberno en materia de persoal, porque me quedan escasos segundos, poderíamos botar horas e horas falando da súa xestión de persoal eventual, da amortización de prazas para privatizar servicios, ainda vimos antes coa mestra composteira, que eliminan a praza para colocala nunha licitación a unha empresa privada, do uso de maquinaria municipal por parte de empresas privadas, das represalias ao persoal que non está disposto a asinar o que vostedes impoñen, ou tamén dos procesos de selección máis que dubidosos. Pero como nas vindeiras semanas imos ter tempo para falar disto máis en detalle, non imos facer spoiler agora, así que apoiaremos a aprobación inicial deste regulamento, insistindo en que é un bo punto de partida e que nos, dende o BNG, como alternativa de goberno, proporemos sempre e nas vindeiras ocasións poder mellorar aínda máis este regulamento para que chegue realmente a producir un beneficio considerable nas traballadoras e traballadores municipais deste Concello. Nada máis polo de agora. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Cao. Bueno, é un pouco máis que engadir. Pensei que viñamos a falar do tema do Fondo Social, que é algo que levaban anos demandando, que vostedes puderon tamén tramitar no seu momento, non o fixeron, pero bueno, xa non vou entrar en ese debate. Pero o señor Bouzou, que usted fixo unha retaíla, que eu pensei que estaba falando vostede, non sei, de que, dos ángeles celestiales, non sei, tiñen nada o que estábamos tratando neste punto. Agradezco, sí, as palabras da concelleira do PSOE, creo que nos vamos a continuar en esta línea de ir mellorando progresivamente as condicións laborais, pero todo non se pode atallar nun día, o que tal. Bueno, con respecto a Manuel, como sempre, a posición ideolóxica del, lógicamente, é a que, o que pasa que hai que predicar co exemplo. Eu tamén traballei por menos de 1.000 euros, Manuel, me entendes? Pero tamén depende das responsabilidades que teña cada un, me entendes? Que queres que te diga? Pero ti predica tamén co exemplo, porque aquí a mí, sí, bueno, pero déxame terminar, que non, si eu xa teño depurada, creo que quen tes que depurar algo eres ti, o sea, con eso, sí, non vale a pena debatir máis. Moitas grazas. Depura esa idea, señor Cao. Depura esa idea. Enséñenos vostede unha nómina e me calo a boca en 5 meses. Enseñe vostede unha nómina súa de menos de 1.000 euros. Si me enseña unha nómina vostede de menos de 1.000 euros, me retrate. Enseña, porque claro, vostede lanza, eso é totalmente falso o que acaba de decir. Vostede non traballou por menos de 1.000 euros. É mentira. Porque desde que entraron os euros, desgraciadamente, pois as desigualdades salariais son as que son. E vostede sempre foi un privilegiado. E non pasa nada por ser un privilegiado. O tema é que hai que asumir os privilegios. Pasa nada, sí pasa, pero bueno, hai que asumir os privilegios. Ese é o problema, que vostede normaliza a desigualdade. Normaliza
que se poida gañar 100.000, 200, 300, 400.000 euros e que outras persoas gañen 15.000. E vostedes votastes sistemáticamente en contra da subida do salario mínimo interprofesional, que esta organización política sigue considerando insuficiente. E vos votades en contra, e esa é a realidade. Explíquelle a veciñanza por que votades en contra. Explíquelle a veciñanza por que neste concello hai traballadores e traballadoras con salarios de 16.000 euros anuais, brutos. Explíquelle por que eso é normal. Explíquelle ese concepto que acaba de decir de depende de las responsabilidades. Que responsabilidade non merece cobrar un salario digno? Que responsabilidade non merece un salario que lle permita unha vida de calidade? Que responsabilidade é a que impide? Que pasa? Que é menos responsabilidade cuidar a unha persoa maior que facer un informe xurídico? É menos responsabilidade? Está vostede dicindo iso? Está vostede dicindo que é menos responsabilidade limpiar as beiras rúas que facer un informe de secretaría? Está vostede dicindo iso? Porque eu levo defendendo décadas, desde que teño conciencia a igualdade salarial, e quen me coñece no meu posto de traballo sabe, eu levo moito tempo denunciando as desigualdades salariais dentro da miña organización, é dicir, dentro do meu instituto. Porque para min, as persoas de conserxería e as persoas de limpeza teñen moita responsabilidade, a mesma ou máis que eu. Esa é a diferencia entre vostedes e nós, que nós non nos vamos a obligar a asumir a desigualdade como algo normal. Entón, vostede explique esa idea, pero nunca explica, curiosamente. Se lle fan larguísimos os plenos, pero explicar ideas nunca explicades. Ten a palabra a señora Fernández. Solo por aclarar que o que pretendemos é ter traballadores ricos, que todos podamos cobrar un salario digno. Iso é o que pretendemos, que todos podamos vivir dignamente, non malvivir, nin sobrevivir, sino vivir dignamente. Nada máis. Moitas grazas, señor Bouzó. Sí, moi brevemente porque hai cuestións máis urxentes, isto xa está bastante debatido, simplemente aclarar. Vostede fala de que isto se trata dunha demanda histórica. É certo que o BNG estivo gobernando 8 anos, pero os 40 anos anteriores estaban os seus, e máis, estaba vostede. Vostede estaba, antes de que entrase o BNG no goberno, vostede xa era concelleiro, as legislaturas anteriores. Vostede leva moitos anos aquí, vostede estivo moitos anos no goberno, entón, cando fala de que é unha demanda histórica, non diga que é unha demanda histórica que naceu dende hai 8 anos. Sexa fiel á realidade. É unha demanda histórica, vostedes estaban no goberno antes de que entrase o BNG. En todo caso, vostede di que non nos posicionamos en canto ao regulamento. Eu fui moi claro, e podo repetirlo se quere. Díxenlle que é mellorable, como prácticamente todo, pero que é un bo punto de partida e que o BNG está a favor desta e de calquera outra acción que promova o benestar das traballadoras e traballadores. Non sei se lle quedou claro, se quere que lle diga máis alto, pero eu creo que é bastante evidente. O nos apoia esta proposta e, por suposto, o nos apoia todo o persoal deste Concello que é o que día a día sostén os servizos públicos con profesionalidade e con compromiso. Nada máis. Moitas grazas. Pasamos a votación, entón. Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos a unha proposta de urxencia que é propoñer un expediente sancionador á empresa Óbolo máis a comparecencia do concelleiro de señor Represas e, se lle parece ben o señor Ucha, tamén debateríamos neste punto a súa moción que está no punto 18, ou sexa, que sería esta proposta de expediente, o punto 31, a comparecencia do señor Represas, e o punto 18. Imos a levar primeiro a proposta do expediente sancionador e despois teñen a palabra. Sí, pero bueno,
primeiro motivar a urxencia, de todos coñecida, non? Un expediente sancionador é algo urxente, por tanto, propónse a aprobación da urxencia do expediente. Votos a favor da urxencia. Ten a palabra o señor Represas. Bueno, boas noites a todos e quero motivar por que eu voto en contra desta comparecencia. Non é nada contra o señor Dosaz, que para min desde o primer minuto... Só un momentiño, señor Freitas, es que entón entendeu mal. Estamos a votar a urxencia do expediente sancionador a óbolo, non a comparecencia. Vale. Entonces, despois... Sí, tal e como xa anunciamos nesta situación que está a pasar o Servicio de Axuda no Fogar, que leva a parte de dependencia, en paralelo á restitución na normalidade do servicio, e unha vez que temos o expediente que consideramos o suficientemente fundamentado, armado e xustificado, pois traemos o expediente sancionador á empresa concesionaria polo retraso nos cumplimentos dende a adxudicación do contrato, digamos, ata o día de hoxe en diferentes cuestións. Este expediente ven a aprobación inicial, ten unha tramitación lenta tampouco, pero rápida non, ven a unha aprobación inicial, despois concédese á empresa concesionaria 10 días para presentar alegacións ou subsanacións, o que a empresa considere, e despois, co que a empresa alegue ou corrixa ou que considere, pois traerase a proposta de aprobación definitiva. Esa proposta de aprobación definitiva, antes de traela, xa levará os correspondentes informes xurídicos da Secretaría Municipal e da Intervención. Por que é así? Porque agora mesmo ainda non hai unha proposta de sanción e ainda a empresa ten por as condicións administrativas que rixen o contrato, ese prazo de 10 días para poder aportar ou facer o que considere. Ben, o que se trae aquí é un expediente sancionador por 7 faltas que son desglosadas en 5 faltas graves, unha falta moi grave e unha falta leve. O total do importe económico proposto a sancionar son 22.506 euros. É un expediente moi amplo que compartimos porque é o mesmo expediente do Servicio de Axuda a Domicilio. A documentación específica está, un pouco digo porque hai moitísima documentación, na carpeta de expediente sancionador máis na carpeta de requerimentos á empresa. Entre a documentación que hai nesa carpeta máis na carpeta de expediente sancionador está toda a documentación. Vale? Sí, por correo electrónico adiantouse os documentos fundamentais, non? Que a proposta do personal técnico municipal responsable do contrato, que ten que ratificar e propor a sanción o personal técnico, non a propoño eu, o personal técnico propón a sanción e en base á documentación. O que se pasou foi o informe da responsable do contrato, a coordinadora de servicios sociais, máis a proposta ao pleno, pero teñen acceso por vía electrónica, según me consta, vale? A menos que eu non teña información correcta,
E aí está o expediente completo de todo, vale? Indico que a documentación fundamentalmente está, bueno, fundamentalmente non, está en esas dúas carpetas para que poida ser analizada, porque é o mesmo expediente co expediente de licitación. O sea, hai máis de 1000 documentos, vale? Ben, pois, insisto, despois explicarei máis polo miúdo na comparecencia, agora que se trae expediente sancionador por los retrasos no cumprimento de determinadas cuestións que están tipificadas con 7 faltas, 5 faltas graves, unha falta moi grave, unha falta leve. En total, o importe que se propón sancionar é por 22.506 euros, nada máis. Vale, grazas. Vou explicar como sería, como estamos a unir pois diferentes puntos, a proposta por parte do Goberno, a comparecencia e a moción de Pontareas en Común. Si lles parece, as comparecencias, o propoñente tería unha duración de 5 minutos, o comparecente 10 e a réplica do resto dos grupos 5 minutos e o peche por comparecente 5, non? E o resto son 4, 3 máis 3, entón, si lles parece, todos os grupos teñen unha duración de 7 minutos para falar de todo, na primeira intervención, na primeira quenda, o comparecente 10 minutos e o resto xa 5 minutos para réplica do resto dos grupos, se lles parece. 7, 10 o comparecente e despois 5 todos os grupos. 7 todos os grupos, 5 todos os grupos, pero temos que agora sí votar a comparecencia. Sí. A través do Xestiona. Secretaría, o sea, é a través da, bueno, da sede electrónica, como ustedes acceden, ¿no? É a sede electrónica do Concello, ¿no? Cando damos o plano colexial, aí en teoría debe estar disponible o expediente completo. Pero mandou por correo electrónico, ¿no? No, por correo había dos documentos. Sí, o correo chegou. Pero non temos acceso ni nos Xestiona, por non sei, pero non temos acceso ni nos Xestiona. O documento fundamental é o expediente, ahora mismo nós non temos acceso. Teño acceso aos únicos dos documentos que non dan por correo electrónico, non se fixo por las veces, se manda empaquetado. Mira aí. Non sei, non sei si... No hai acceso. Bueno, o documento fundamental é a proposta técnica, aí no expediente o que está é a documentación justificativa de cada un deses puntos. De todas as maneiras, se non lles importa, se comeza coa comparecencia, mentras tanto se lle dá acceso a todos para que así vexan tamén o expediente, non? Se non o ten. E antes da réplica falan as persoas do Servicio de Axuda no Fogar e despois continuamos coa réplica, vale? Pero vamos primeiro a votar a comparecencia. Sí. Pero primeiro votamos a comparecencia. Votos a favor da comparecencia? Non, agora falas. Señor, queres explicar? Pois veña. Bueno, boas noites outra vez, perdón porque antes non estaba atento. Vamos a ver, eu desde o primer minuto coas señoras do SAF, a maioría delas saben que estou con elas, é porque voto en contra desta comparecencia, porque non me acaba de convencer nada. Seguimos, por un lado, dando unhas explicacións, por outros, elas seguindo, folga, tal, iso non vou apoiar, lógicamente. E depois aproveito para dirigirme, eu creo que explico xa cal é o motivo, para o meu amigo, ou creo que era meu amigo, Manuel Ucha, don Manuel Ucha, que non te enamores de min, por favor. Vale, que estás enamorado de min. Olvídame e pega la vuelta. Vale, que pleno tras pleno tras pleno. Antes falaban, perdone que me desvíe, que tamén se desviou no tema de Palestina cando tiña que haber falado no punto correspondiente. Non, se podo falar, non sei. Que me teño que desviar. Mira, antes nos puntos que falaba desde
do maltrato personal e todo iso. Señor... A xente que gobernou, por favor, permítame que non falei nada. E máis, ainda me tendría que estar agradecido a que lle deixo o meu tempo sempre a don Manuel Ucha. Non fagas a víctima. Que tes contra min? E vamos a ter unha reunión os dous. Bueno. Sí, a ver que é o que che pasa. Porque antes falaban do maltrato ao personal e precisamente... mira, vou che dicir outra cousa. Eu sei o que voto, vale? Sei o que voto. Ao mellor non sabes ti que vas de técnico na vida traballaches. Entendes? Na vida. Entendes? Todos non tivemos a posibilidade de estudiar, posiblemente como a ti. Pero aquí coñecémonos todos, e ten un pouco de respeto, porque falabas do personal, perdón, que non vou a falar máis. Falaban do personal, falaban das oficinas, falaban de todo iso. Porque a miña comparecencia que queres ti por 4 personas que grandes traballadores están traballando aí. Señor Freitas, simplemente era a explicación de voto. Era a explicación, xa yo din, pero ao mesmo tempo aproveito para dicirle a él o que penso e o que sinto. O que penso e o que sinto, e usted sabe, Despois ten a oportunidade de intervir. Despois ten a oportunidade de intervir. Non vou a falar nada máis. Vale, gracias. Só vou a falar do que el fala. E o tempo, aunque sea falando de palomitas e de palomas, vou a dedicarme a ocupar o meu tempo. Non lle vou a dar todo. Ten a que o palabra... sepa, e usted quen busca esta guerra. Non é Domingos Freitas, oigo. É Manuel Ucha. Sí, dígame. Sí, alusións. Fala toda a noite. O que lle trataba de explicar a alcaldesa é que o que se vai a votar é a comparecencia de Francisco Jesús. A túa comparecencia non se votou todavía. Entonces, é outro tema. Estamos noutro tema que nada ten que ver con este. Non, pois parece que non, que é o que intentaba decir a alcaldesa. Simplemente eso. Estamos falando do SAF, nada máis. A comparecencia... A comparecencia... A comparecencia que solicitamos será noutro momento, pero ahora estamos coa cidade do SAF, que é importante. Xa teñen acceso, parece ser, o expediente. Teñen que disculpar. Ten a palabra o señor Represas por tempo de 10 minutos. Sí, en relación á comparecencia que solicitan todos os grupos da oposición, fan estas... Bueno, paso a decir as 3 preguntas que... Bueno, 3 cuestións que plantexan dar resposta, que a primeira delas é en que situación está neste momento o conflicto tras máis dun mes de folga. A segunda é por que o goberno local decide rescatar a empresa Óbolo e non está disposto a rescindir o contrato coa empresa polos incumprimentos que se produciron dende a asinatura do contrato. E o terceiro punto é que actuacións concretas de inspección ou control realizou o goberno dende que asinaron o contrato. Ben. A primeira cuestión, que en que situación está neste momento o conflito tras máis dun mes de folga, como xa expliquei, iniciouse unhas reunións en na que estaba presente, unhas reunións do Comité de Folga, en que estaba presente a representación sindical, os representantes dos traballadores, máis o goberno municipal, a miña persoa, acompañado en algunhas reunións por as concellerías e os representantes técnicos do Departamento de Servicios Sociais, e tamén estaba parte da empresa concesionaria. Iso foi nunhas primeiras reunións, creo que 2, pode equivocarme a un dato, pero creo que 2, e despois os representantes dos traballadores, o sindicato CIGA, solicitou a intermediación, o sea, a proposta de unha intermediación por parte da Xunta de Galicia, bueno, a través dun organismo que ten específico, e aceptouse, e dende esas 2 primeiras reunións, as seguintes xa se foron mantendo sen a presencia do goberno municipal, es decir, ao propio sindicato, a empresa, xunto con esta persoa, bueno, un intermediario proposto pola Xunta de Galicia. O goberno
nin participou no nomamento do intermediario, nin nada. O sea, a independencia da Xunta de Galicia. Ben. Neste momento, en que situación está neste momento o conflito tras máis dun mes de folga? O que podo dicir, que hasta o que o Goberno sabe, que continúan as reunións entre o sindicato CIGA e a empresa Óbolo con a intermediación desta persoa da Xunta de Galicia e continúan as negociacións. O Goberno non está presente. Vale? Non está presente. Entonces, pois... é complicado, porque... Ben, sí, perdón. Ben, entón, pois, iso, non teño máis información específica que darlle porque estás mantendo esos encontros de forma máis ou menos continua entre o representante do sindicato e a empresa Óbolo. Ben, seguinte cuestión é que por que o goberno local decide rescatar a empresa Óbolo non está disposto a rescindir o contrato coa empresa polos incumprimentos que se produciron dentro da asignatura do contrato. Ben, primeiro, o goberno local non rescatou a ninguna empresa porque a figura do rescate está regulada no prego administrativo e é aí donde é unha medida que se pode tomar de rescate total da empresa, pero non se tomou. Siguen estando moitas opcións encima da mesa e irase tomando a opción que corresponda en función a como se vayan desenvolvendo os feitos. Agora mesmo, o que lle preocupou, agora mesmo non, desde que iniciouse a folga, digamos que foi o momento máis intenso de intervención por parte do goberno, pois priorizouse a atención aos usuarios, priorizouse que as cuestións máis graves que denunciaba o personal, que se nos facía chegar, pois que se corrixiran, como que tuvieran material adecuado, que as coordinadoras tuveran tamén, o sea, o mínimo indispensable para poder manter as condicións de garantía de seguridade no seu posto de traballo. Eso sí que, dentro do Concello, priorizouse esta cuestión en vez de tramitación administrativa de expediente sancionador, etcétera, etcétera, etcétera. En paralelo, foise avanzando, en paralelo, por iso hoxe pode chegar aquí, porque se non tuveramos nada avanzado non podría chegar o expediente sancionador con toda a documentación que ten. Aí teñen as datas, poden consultar as datas e mirarán que non foi nin dun día, nin dun dos, nin de fai unha semana, nin de fai un mes. Teñen as datas de toda a documentación que poden contrastar. Por tanto, a prioridade do goberno local era garantir a atención correcta dos usuarios e, en paralelo, efectivamente, constatase que hai un cumplimento de certas cuestións do contrato e, como se dixo desde o inicio, por suposto, e como se fixo tamén con outras empresas, iniciarase o expediente sancionador correspondente que acabo de explicar anteriormente. O goberno está disposto a rescindir o contrato se se dan as condicións que ora hai un expediente sancionador, hai un período de alegación, continúa a actividade do servicio, pois non podo ter unha predicción, pero se hai cuestións que digan que hai que rescindir o contrato, pois porque siguen incumprindo. Volven a suceder cuestións graves, pois por suposto que actuarase en consecuencia. Ben, que actuacións concretas de inspección ou control realizou o goberno desde que asinaron o contrato? Ben, antes desta cuestión, gustaríame plantexar saio a oposición na Xunta de Voceiros, xa se comentou este tema, non? Falamos bastante, un pouco, polo menos, que a preocupación fundamental que estén este goberno e que é consciente da situación que hai é unha. Fundamental é unha. Se rescinde un contrato cunha empresa e se volve a licitar, porque non estamos a favor da municipalización do servicio, xa o dixemos moitas veces, vivo aquí a pleno, votouse, ben, votouse a proposta e, eso. A empresa pode volver a presentarse
a outras licitacións. Ben, e pode gañar en perfectas condicións, porque a mesa de contratación é legítima, é dicir. Entonces, se rescindimos o contrato e volvemos a licitar, pódese volver a presentar a mesma entidade. Ben, isto é unha cuestión que, se rescinde un contrato, non che gusta que se volva a presentar a mesma empresa, non? Ben, é unha cuestión que está enriba da mesa. Despois, hai unha opción que é inhabilitar a empresa para que non poda recibir ningún contrato de ningún sitio de España. Ben, iso fixémolo con a empresa Aralia. A empresa Aralia, dende aquí, cando se iniciou o expediente sancionador, resolveuse inhabilitala, digamos así, para que non se podera presentar en ningún lugar de España. Denunciounos no xulgado, lóxico, e temos un xuicio e non temos, xa o digo, non temos, vamos a defender os intereses, por suposto, do Concello, pero non temos a seguridade total para decir que vamos a ganar ese xuicio. Non a temos. Vamos a defendelo hasta o final, por suposto, coa documentación. Ben, entonces, isto é unha cuestión trascendente. Temos unha empresa, por moito que ofertemos, que é factible, un contrato moito mellor, non? A empresa seguirá ganando a mesma empresa, porque ofertará a mellor condición, porque, al final, todas as empresas van a precio, non? Ofertar a mellor condición, e esa é unha realidade que non podemos obviar. E que é trascendente marca o debir de todo isto. Se nós volvemos a licitar o contrato a 30 euros a hora, a 40 euros a hora, volves a presentar a empresa a oferta 21 e volve a ganar. Iso temos que valorar, está en riba da mesa. Entón, esta cuestión está aí, hai que lembrala, é unha realidade fehaciente. Ben, e agora xa por último, que actuacións concretas de inspección ou control realizou o Goberno desde que asinaron o contrato? Bueno, creo que me quedei sin tempo, non sei se na segunda intervención. Que actuacións concretas de inspección ou control realizou o Goberno desde que asinaron o contrato? Bueno, pois, actuacións en relación a suministro de material de seguridade, material de oficina e guantes, actuacións en relación a suministro de roupa, actuacións de regularización dos servicios complementarios de podoloxía e fisioterapia, xestións, intervención en canto a xestión de nóminas, sistemas, implantación de sistemas electrónicos de fichaxe, actuacións concretas de inspección, refirmo. Infección concretas de inspección en consultas electrónicas das nóminas, no plan de prevención e no protocolo de atención urxente. Polo momento nada máis, quedo para a segunda intervención. Moitas grazas. Ten a palabra quen está a representar. Non, xa, pero quero decir, aquí, polo que se neu, está a presidenta do comité de folga, non? E despois está a representante da CIGA. Elas todas están a favor de que fale vostede, non, nome de todas. Non, vamos a ver, non, porque si non, si recordan a última vez, falaron distintas, entón, estou a falar, estou a preguntar para tranquilamente que fale unha en representación de todas, por un tempo de 5 minutos. Está suspendido o pleno, Hola. Pido un poquinho de atención, por favor. Francisco. Bueno, antes de nada, unha vez máis, aquí está Digna Cardoso, a que tanto mandades tranquilizar.
Non son unha persona mal educada, son unha persona cabreada, vale? A veces podo salir un pouquiño do tono, pero porque vos falades moito de faltas de respeto, verdad? Vos levades faltándonos o respeto a min e estas mulleres e algúns homes desde que sacastes un concurso a 19 con algo máis IVA. Avisámosvos o que iba a pasar. Está pasando. Levamos 32 días en folga. Francisco, dime ti, mirándome a min, cantas veces fixeches ti folga na tua vida? Respóndeme, por favor. Ninguna, verdad? Tú sabes o que supón no meu bolsillo 32 días de folga? Nin sabes, nin te importa, verdad? Porque se te importara, hoxe traías aquí, hoxe non, perdón. Eu traía aquí unha cronoloxía, pero xa estou cansada de explicarcha, porque ti vives nun mundo paralelo ao mundo real, ti e os teus compañeiros. Vivides nun mundo paralelo. Nós, desde que entrou esta empresa, estuve en contacto contigo por WhatsApp. Non temos guantes. Ai, e son as coordinadoras. Como se as coordinadoras non superan. Mandamos por email que non cobramos. Bueno, un sinfín de cousas por rexistro de entrada. Pedimos o 25 de agosto un expediente de extinción de contrato. E ti hoxe, 28 de outubro, que traes aquí, Francisco? Que traes? Expediente de sanción. Que che pedimos nós, Francisco? Nós todos os días miramos o parte que ti, moi orgullosamente, detrás dunha pantalla, colgabas. A situación no SAF é maravillosa. Eu xa solucionei todo. Bueno, que sepas que o mediador mirou o teu último parte, o mediador da Xunta, e flipou. Cando dixeches que el nos dixera que desconvocáramos a folga. Alucinou, Che digo que alucinou. Sabes por qué? Porque a ti che encanta mentir. Rescatas a óvulo unha empresa que a día de hoxe non é capaz de firmar un acordo con puntos do convenio galego e do Estatuto dos Traballadores. Sabes que nos dixeron onte na reunión? A frase máis dita: estudiaremos la viabilidad. La viabilidad de que? De cumprir algo que tens que cumprir. E ti sigues nas reunións que fixeches. Que facías? Callaros, dejar hablar a la empresa. Sí ou non, Francisco? Dílle aquí a estas mulleres que era o que facías. Rescatar a empresa, defender a empresa. Cando conseguimos a reunión coa mediación da Xunta, ti que fixeches? Chamaches e dixeches: yo quero estar en esa reunión, sí ou non? Pa que? Que querías facer ali? Seguir defendendo a empresa? Bueno, nós fixemos un vídeo que o colgamos coa verdad, vale? E moita xente, votante vosa, está abrindo os ollos, Francisco. Iso é unha putada pa vos, que están abrindo os ollos, porque nós fixemos un vídeo do que está pasando, porque estamos en folga. Non estamos en folga porque quero que me municipalices, quero condicións dignas, quero que extingas este contrato. Falo por min e por elas. Queremos a extinción de contrato xa, vale? Vas a facelo? Vas a facelo? Que che pedimos nós para levantar a folga? Que che pedimos? Contesta, Francisco. Ou tampouco tes comprensión, non tes comprensión lectora, tampouco tes comprensión do que te estou a dicir. É que, por amor de Dios, faltades-nos o respeto día tras día. 32, mañán 33. Vades sacar o expediente de extinción de contrato? Sí ou non? Contéstame. Non, verdad? Vale. Sabes que vai pasar esta noite? Que nós vamos quedar aquí, pechadas. É motivo de protesta. Home, polas vosas caras de antes, foi un show cando mirastes que íbamos a quedar aquí encerradas. Vamos quedar encerradas. E mañán vamos facer como a ti, dar unha rolda de prensa ás 10:30 da mañán. Que che parece? Que che parece? Pareceche ben? Que as túas traballadoras estén aquí dormindo no Concello por algo que non fixeches. Co día 25 de agosto tiñas que haber aberto un expediente cos puntos todos graves que tiñas encima da mesa, Francisco. Non me respondes? Quedas en blanco, non sabes que responder? Non te ríes agora, rirvos agora de nós, que as faltas de respeto cada vez que nos falamos que borrides de nós. Por que borrides de nós? Porque claro, unha traballadora de 1200 podedes borrir tranquilamente, verdad? Porque estudiamos, verdad, Francisco? Como me dixeche aquela vez na oficina, fai tempo xa cando entrases no goberno. Para lo que habéis estudiado bastante, es 1.200 euros. Pareceche bastante 1.200 euros, Bueno, 32, mañán 33, seguiremos 34. Ah, por certo, estamos vendendo pulseritas a €1. Sabes canto recaudamos en 2 días? 600 pavos. Crees que vamos parar a folga? Non, porque a xente está do noso lado, non do vosso. Iso é a putada, que estades perdendo votos. Dime. Outras chamadas. Cas que o señor Francisco colleu os nosos datos. Moitas grazas. Esa xestión non a contou.
esa xestión non a contaches cando, por exemplo, chamaches un sábado ás traballadoras que non estaban en folga para reunilas e darlle as gracias. Non están en folga porque non poden económicamente, non porque estén de acordo con isto. Bueno, gracias, xa está, claro que xa está. Moitísimas gracias polo vosso respeto hacia nós, e hoxe vamos quedar de festa no Concello. Graciñas. Van a intervenir? Van a intervir? Sí. Bueno. Ten a palabra o señor Ucha. Sodes o orgullo dun pobo, dun país. Eu me emociono porque eu veño de... Vimos das loitas obreiras. Eu nací nunha casa onde me ensinaron que os dereitos se conquistan e que jamás podemos deixar que nos los volvan a quitar. Eu nací nunha casa, por sorte, onde había pancartas que reivindicaban todos os dereitos para a xente común. E a mí me emociona cada vez que vexo a xente loitar por dereitos que son vosos, pero que son nosos, que son da sociedade. Se estou en política é por eso. Eu creo que a diferenza entre as persoas de esquerdas e as persoas de dereitas, que as persoas de esquerdas nos emocionamos cos dereitos conquistados e nos emocionamos porque queremos vivir con dignidade. E o que estades demostrando hoxe coa folga indefinida máis longa da historia deste pobo é escribir co voso sudor e co vosas lágrimas, porque eu vos vi moitas veces chorar, pero estades escribindo unha páxina na historia e estades facendo un punto de inflexión para que xamais vos podan roubar dereitos. A partir de hoxe, non a partir de hoxe, a partir do 26 de setembro que puxestes o primer pé na folga indefinida, empezastes a construir un futuro mellor. Eu non sei quen vai a gobernar no futuro, o que sí sei que nadie se lle vai a ocurrir en pisotearvos, porque estáis dando unha lección de dignidade. Acabas de decir unha cousa maravillosa, que a xente está abrindo os ollos. Porque a xente, cando lle explicas isto... Tenemos na calle. Muchísimo, non sabedes o apoio que temos na calle. E recordo ya este concello que levamos 33 días en folga non para conseguir melloras, sino para conseguir que nos den por dereito o que xa traballamos, o que é noso, para que se cumpla un estatuto de traballadores. 33 días en folga non para conseguir melloras, sino para que nos den o que por dereito xa é noso. Esa é a realidade. Eu creo que hai que escoitar. Eu anotara un par de ideas, traía como un par de cousas que me gustaría decir, pero xa as dixo Dina, pero eu creo que hai varias cousas que o concelleiro non entendeu todavía. Primeiro, isto non é un videoxogo. Isto é unha realidade. Lle fixo unha pregunta moi clara. Se algunha vez fixera folga. Non lle respondeu, pero evidentemente a resposta é non. De verdade, vostedes pensabades que estas traballadoras que se puxeron en folga indefinida estaban manipuladas por Pontareas en Común, estaban manipuladas polo Bloque Nacionalista Galega ou están manipuladas pola CIGA? De verdade credes eso? Vos utilizastes todos os mecanismos propagandísticos habidos e por haber. Utilizastes a páxina institucional do Concello para criminalizar a oposición, para criminalizar as traballadoras. Intentastes facer unha práctica que roza a ilegalidade, pero que non é ética, que é dividir as traballadoras. Chamastes telefónicamente as traballadoras que estaban traballando, obviando que esas traballadoras moitas veces están traballando porque non poden facer folga por unha situación económica. Por suposto. É que o que non entendestes. Non entendestes desde o primer minuto, desde xaneiro, non entendestes o que vos estaban dicindo. Porque o levan dicindo meses. E non sodes conscientes de que detrás de todo isto se sustenta a vosa ideoloxía. Unha ideoloxía que falta constantemente ao respeto ás persoas traballadoras. Estas traballadoras do SAF, que son traballadoras municipais nunha empresa privada, teñen nas súas mans o máis preciado. A mí me emociona cada vez que as escoito e me emocionou estes días moito ler un par de comentarios que había nas redes sociais.
de persoas agradecendo o seu traballo. Porque todas as que estamos aquí temos algo en común, que coidamos as nosas persoas maiores e as nosas persoas dependentes. E todas as persoas que estamos aquí, e é algo que diferencia as nosas sociedades, que é o respeto á decencia humana. E teñen nas súas mans o máis valioso, o máis preciado, que son os coidados. E ti non eres consciente desto. Non sei se porque queres facer un rol ou se porque realmente crees en eso. E eu creo que escoitar é fundamental para facer política. Calquer persoa que escoite 5 minutos as traballadoras, e eu o sentí desde o primer minuto. No primer minuto que ti escoitas as traballadoras, eu insisto, moitas delas as coñecía, moitas delas non sei a quen votan, nin yo pregunto. Pero sei que aí tamén hai votantes do Partido Popular. E haberá votantes da CIP, e haberá votantes do Bloque, e haberá votantes do PSOE, e incluso haberá algunha votante de Pontareas en Común. Pero todas están unidas porque todas ven na súa pel a situación. Porque non é algo que yo teña que contar o Faro de Vigo, porque o que está reivindicando de xustiza, e cada vez que yo explican a alguén, ese alguén o entende. E a única persoa que non o entende, ou as únicas persoas que non o entenden, é o goberno. Esta empresa está condenando o servizo desde o minuto 1. Esta empresa ten motivos suficientes para restringir o contrato mañá pola mañá. E vostede o sabe, e vostede o dixo, e vostede é moi consciente, e o tono de hoxe xa demostra que as traballadoras están moi cerca de conseguilo. Moi cerca. Porque vostede sabe perfectamente que esta empresa non se pode sustentar. Eu non sei se ten algo que ver ou non que o CEO desta empresa sexa fillo dun exdeputado do Partido Popular. Non sei. Non sei se isto ten que ver ou non. Non o sei. Me gustaría... Me gustaría... Me gustaría pensar que non. Me gustaría pensar que non. Pero desgraciadamente a experiencia nos dice que esta defensa a ultranza da empresa, rescatando de facto a empresa, porque o que fixestes foi rescatar de facto a empresa, rescatastes absolutamente todo menos o máis importante, menos as traballadoras. Esa motivación en salvar a empresa non se sustenta en ningún criterio, ni político ni técnico. Desde Pontareas en Común volvemos a insistir. Escoita, evita propaganda e acaba xa co conflicto. E o conflicto se acaba votando a óvulo de Pontareas. E iso o tes que facer mañá. E remato xa. Sodes orgullo dun pobo, sodes orgullo dun país e sodes exemplo para moitas. De verdade, eu dixe moitas veces que a miña motivación en política estaba moi descargada. Os meus compañeros e as miñas compañeiras o saben. Porque é moi duro enfrentarse a esta xente. Pero as miñas pilas se cargaron grazas a vos. E as pilas de toda unha organización política se cargaron grazas a vos porque nos facedes crer nun mundo moito mellor. E é polo que levamos moito tempo traballando. Grazas ás traballadoras, grazas a CIGA por canalizar ese esforzo, grazas a toda a resistencia, grazas a toda a unión que tedes e grazas porque sodes historia dun pobo digno, dun pobo que se ergue para construir vidas mellores. Infinitamente grazas para sempre e todos os dereitos para vos. Señor Prego. Moi boas noites. En primeiro lugar, agradecervos o esforzo. Sei que é un esforzo importante desde o punto de vista económico. Estar en folga é duro. É duro porque hoxe estades aquí, estades co ánimo levantado, pero eu sei que ao chegar a casa a situación non é a mesma. Sei que hoxe non vades e eu sei que é moi difícil soster unha folga destas características e máis cando os traballos son precarios e, polo tanto, as economías, moitas das economías familiares son difíciles para sustentar unha folga. Por eso, a nosa admiración con respecto a isto. Nós o dixemos en varios plenos, señor concelleiro. A non nos preocupa a súa actitude. Porque, como ben decían as traballadoras non están neste conflito. Fíxense a paradoxa para conquistar dereitos, que sería o normal, que sería
a tónica habitual porque os traballadores acabamos en folga, que é para conquistar novos dereitos que como solemos conseguir. Están simplemente para que se cumplan os poucos que teñen. Están para que solo se respeten os poucos que teñen. E vostedes non escoitan e non queren afrontar a situación que temos en riba da mesa. Isto ven desde o principio, desde o minuto 1, e elas xa o advertiron. É que non é nada novo, que non é nada sorprendente. É que vostedes acaban de polo, e evidentemente non tuvemos a posibilidade de acceder a eses 1000 documentos os cales nos falan, pero xa hasta no seu propio informe que traen hoxe fala de 5 faltas graves, unha moi grave, e vostedes veñen cunha sanción de 20.000 euros. Pero de verdad que vostedes entraron nunha lógica que xa repetiron fai varios plenos, e que pensaban que tiñan unha solución, viñan e miraron que non era. Pensaron que iban a ter outra, viñeron e non era. Pero o mensaxe nítido e claro desde o minuto 1. Logo, quixeron desviar o foco, hábilmente, eu tamén o vou decir, a que a súa demanda era ser traballadores municipais. E aí xa cargaron todas as pilas sobre esa situación. Pero nunca quixeron abordar o problema real de fondo, que nunca hubo empresa neste concello destinada ao servicio do SAF. Nunca hubo empresa. E vostedes non o queren admitir. A empresa se reúne hasta telemáticamente na mediación do AGA. Ni aquí veñen tan siquiera. E, bueno, que nos acaban de dicir agora é que non me extraña, vai dicir, vamos a analizar a viabilidade, pero si todos sabemos que non é viable o contrato, e a empresa tamén, eu acaba de decir, pero quen paga a non viabilidade da empresa? As traballadoras, co seu esforzo todos os días. E vostedes, aínda por encima, querendo transmitir que a súa preocupación, que tamén é a nosa, estou seguro non, é a realidade, que é a maior preocupación delas, xunto coa súa situación personal, son os usuarios. E vostedes non están facendo nada, só lles preocupa o que aparece no contrato, non sei cantas miles de horas, que con eso vamos a resolver o problema, que non é posible, que xa o están dicindo, que non hai empresa para xestionar este contrato. Entonces, a lei de contratación do sector público dice claramente que se pode iniciar o procedimento, e vostedes o único que nos pretenden é vir aquí a dar unha patada para diante cun expediente que nos dirán logo, non, entonces ustedes están en contra de que sancionemos a empresa. Non estamos a favor de que vostedes sanciona a empresa polos incumprimentos, pero lle estamos dicindo, e lle dixeron as traballadoras, de que hai motivos máis que suficientes para que inicie o proceso de rescisión do contrato. Sancione e rescinda. Teñen motivos para facer as dúas cuestións, para que paguen polo que fixeron mal e para que se vayan dunha vez por todas de Ponteareas e nos deixen tranquilos. E a partir de aí, nós xa sabemos, xa lle dixemos na comisión informativa, xa sabemos que non van a municipalizar. E nós o dixemos, e non temos medo a dicilo, para nós neste momento o conflito é o das traballadoras, e hai que sacar as traballadoras do conflito, e iso pasa porque o marche, e non porque municipalicen ustedes o servicio, que é o que lle están dicindo. Pois actúen dunha vez por todas. É insostible esta situación. E, señor concelleiro, eu non quero personalizar todo só en vostede. É certo, vostede se puxo ao frente do quiosco, vostede entrou nunha dinámica que non sei se é que lle gosta o protagonismo, mas que un chupachus a porta do coixo aos nenos, pero que en realidad a culpa non é súa, a culpa é da alcaldesa que ten a maior responsabilidade desta situación. Vostede non fai nada sin que a alcaldesa autorice. Vostede non gravou ningún vídeo no salón de plenos sin que a alcaldesa autorice. Por lo tanto, a alcaldesa ten que tomar
cartas no asunto. A alcaldesa non pode seguir permitindo ningún día máis que as traballadoras sigan perdendo o seu salario nunha folga indefinida. E, por lo tanto, nós instámoslle a que cumpla co que dicen as traballadoras. Inicien dunha vez por todas, teñen 1000 documentos, supoño que terá base máis que suficiente para iniciar a rescinsión deste contrato. E a partir de aí estou seguro, nós non somos xuristas, pero estou seguro que este Concello ten os instrumentos necesarios tamén técnicos para poder traballar en un plego de condicións onde Óbolo non teña capacidade, si é sancionada, de poder participar en esa nova licitación. E é o que nós lle pedimos, é o que lle están pedindo as traballadoras para resolver esta situación. Porque non podemos seguir de pleno en pleno, non podemos seguir de comparecencia en comparecencia. Porque por pasar este trámite, igual pensan que vostedes o programa está resolto. E non, isto se resolve só dunha maneira, que é o que dice a pancarta. Óbolo fora de Pontareas. E non por capricho, porque nunca estuvo e nunca cumpliu. Moitas grazas. Señor Bouzo. Ben, boa noite de novo. A mí realmente ponse na pel de galiña cando abordamos este asunto, non? Poñese na pel de galiña e custábame conter as vaguas no último pleno cando as propias traballadoras cara a cara co concelleiro lle explicaban o dramatismo da súa situación. Pero xa non só é que se me poña a pel de galiña, sino que a min e ao conxunto deste grupo municipal, e estou seguro que a moitas veciñas e veciños, invádenos a rabia cando vemos o desprezo co que as tratan. O desprezo co que as tratan. Porque o Partido Popular está absolutamente botado ao monte. Están desatados contra as traballadoras. Están desatados contra as traballadoras. E iso é democráticamente moi perigoso. Claro, vostede aquí deunos agora unha serie de explicacións nun tono, por suposto, xa moito máis calmado, igual empezan a verlle as orellas ao lobo, pero, por fin, hoxe, a verdade que deu a cara, porque aquí é onde hai que dar a cara. As traballadoras non queren o minuto de resultado a través dunha pantalla, para iso poñen o carrusel deportivo e escoitan o minuto de resultado da xornada futbolística da fin de semana. Pero que vostede saia nunha pantalla dicindo son las 4:30 de la tarde del día 26 de octubre, la situación ahora mismo es la siguiente. Pero vostede, Manolo Lama, Juanma Castaño, usted, a modo... Pero é triste que vostede apostase por iso e que teña que ser a oposición que nos force a vir aquí, onde está a sede parlamentar, a sede democrática, neste caso a sede da Corporación Municipal, a dar explicacións. É aquí donde hai que dar explicacións, non faltas de respecto, porque de faltas de respecto as traballadoras están fartas de que as infantilice, porque aquí el único que sabe como va esta vaina es él. Aquí os voy a explicar yo cómo funciona esto, porque yo. Señor Francisco Jesús, que xa teñen callo as traballadoras de traballar neste servizo, que xa levan moitos anos, que ainda vostede non estaba de concellero nesta corporación e xa había traballadoras traballando no servizo de axuda no fogar, non inventou vostede. Elas saben como é o servizo. Vostede intenta despois matar al mensajero. La CIGA, el bloque, liberados sindicales de la CIGA que hacen su trabajo. Si a CIGA está asesorando a estas traballadoras, si a CIGA é que nas representa, é porque a Confederación Intersindical Galega é quen elixiron as traballadoras para que representase, nin máis, nin menos, democracia, señor Francisco Jesús. Democracia, que é o que lle molesta? Que haxe un sindicato combativo e de clase que estea representando a estas traballadoras, é o que lle molesta a vostede? Moléstalle? Non sei cal é o problema. Sexa o sindicato que sexa, é a representación das traballadoras. E vostede intenta vender iso como un problema, como que hai un problema. Pois bendito problema que haxa unha representación elexida democráticamente polas traballadoras que erga a voz na súa defensa. Por algo será, se escollen a esta central sindical para defender as súas loitas. Despois intentan desmobilizar, xa o dixeron aquí, desacreditar as traballadoras,
intentan chamar por teléfono para un domingo ás 5 da tarde. Claro, como estaba no rollo de comentarista deportivo, dixo ás 5 da tarde un domingo, seguro que hai fútbol, é a miña. Minuto e resultado. Patético, señor Francisco Jesús. E despois atreves a decir que, claro, que o seguimento baixa. Claro que baixa. Xa lle dixeron as traballadoras, porque non poden soportar estar todos os días en folga. Porque lle sobra moito mes ao final do salario. A vostede sobralle salario a final de mes, seguramente, pero que a ela sobralle mes ao final do salario. E é unha situación moi dramática. E vostede, dicindo, no, es que baja el seguimiento, estaba en un 60, ahora está en un 40, bueno, quedan 4 gatos. E que non poden soportar estar aquí a diario en folga porque teñen unhas cargas familiares as que teñen que facerlles fronte. E despois, bueno, xa por non mencionar as cortinas de fume que vostedes utilizan, que si violencia, que si entran con banderas, con palos, bueno, un auténtico disparate. Mire, e sobre a súa comparecencia, as preguntas eran moi claras. Se estaba disposto a rescindir o contrato. A súa resposta, bastante peregrina. Bueno, se hai cuestións que se consideren graves, volverase a estudar. Mire, é que vostedes hoxe traen aquí un informe asinado pola traballadora que vostedes colocaron como coordinadora deste departamento e que é a responsable do contrato. Entón, claro, aparece ese informe asinado por ela que vostede di que son 7 faltas. Bueno, xa no primeiro punto xa hai 74 faltas, porque di non entregaron ningún acordo de servicio de inicio de contrato dun mínimo de 74. Por lo tanto, se había 74 informes que entregar e non entregaron ningún, xa hai 74 faltas. Pero sin entrar nesa cuestión, miren, vostedes fan mención ao prego de cláusulas administrativas, non? E no prego de cláusulas administrativas vostedes, casualmente, quédanse co punto 29, incumprimentos por parte do contratista e penalidades. Pero que antes hai un punto 26 que fala da resolución do contrato. Está aquí. E menciona os artigos da Lei de Contratación do Sector Público, artigo 211, artigo 312G, artigo 313. Está explicados cales son os motivos para a rescisión do contrato. Hai motivos para rescindir o contrato. É máis, nas penalidades que vostedes deciden adoptar, indica que as infraccións graves e moi graves poden a súa vez dar lugar á resolución do contrato. Por que non o fan? Fagan caso do prego de cláusulas administrativas, porque despois vostedes din, no, claro, é que cos pregos de contratación pode entrar outra vez a empresa. Claro, pero é que se hai os pregos de contratación de calidade, as empresas poderán presentarse a esta licitación e, claro, señor Francisco Jesús, se o contrato se adxudica a prezo é porque vostedes sacan os pregos para que se adxudique a prezo. Non é un mal divino, Se se adxudica a prezo é porque vostedes así o deciden. Mire, remátaseme o tempo. Nos dicíamos, e dicímoslo tamén aquí, dicimos que vostede é un impresentable por como está afrontando esta situación. Pero tamén dicimos que vostede non é o único responsable. Por suposto que a responsabilidade máxima é da alcaldesa que está poñendo a fronte deste servizo, pero tamén dos que son cómplices neste goberno. O señor Freitas xa non está nin no salón de plenos. Pero a CIP pasou de darse golpes no peito con este servizo, de ser o máximo defensor, de que se municipalizaba, a agora ser unha procesión de caladiños, la comparsita del Partido Popular, e aquí nin voz nin voto, e aquí todos a unha, e o que dicíamos agora xa non é así, e agora pretenden sair de rositas. Mire, remato, sei que se me rematou o tempo, alcaldesa, díxeno no último pleno, traballadoras, sodes un auténtico orgullo, sodes o exemplo para moitas, e aínda que vos intenten desacreditar, aínda que vos chamen violentos, tede claro que as únicas armas destas traballadoras son a súa dignidade, que é enorme como a súa propaganda. Dignidade, propaganda. Nós temos claro declarado estar do lado da dignidade das traballadoras do Servizo de Acción no Fogar. Nada máis. Antes de pasar a votación, pois a mí gustaríame dicir que ás veces esquecemos que detrás de cada servizo público hai moito máis que horarios, que nóminas, que convenios. Detrás do servizo da axuda no fogar hai tamén persoas que coidan, persoas que acompañan,
persoas que se converten en ollos, mans e en voz de quen xa non se pode valer por sí mesmo. E tamén persoas que agardan cada día mirando o reloxo, si ven as persoas a cuidarlle, a que alguén chega á súa casa para axudarlles a erguerse, a vestirse, a comer ou simplemente a non sentirse sós. Por iso, cando se convoca unha folga indefinida neste servizo, as consecuencias van moito máis alá dun conflicto simplemente laboral. Porque as verdadeiras vítimas non son nin as administracións nin as empresas. Son usuarios dependentes, as persoas maiores, as persoas con discapacidade, tamén as familias que viven con angustia e con incerteza cada xornada sen atención. É lexítimo e xusto que vos, as traballadoras, é lexítimo e xusto que vos, as traballadoras, reclamedes os vosos dereitos, as mellores condicións, salarios dignos, estabilidade, porque ninguén debería coidar en precario a quen precisa de coidados constantes. Iso non o discutimos. Pero tamén é certo que nunha folga como esta, o dano non recai nos despachos, recai nos fogares, recai nesas axudas que se necesitan, nos anciáns do grado 2 e do grado 3 que non entenden porque hoxe ninguén ven axudalos ou a ergueirles. A dignidade laboral e a dignidade humana dos usuarios non deberían frontarse nunca, debería ir da man, porque cando o sistema falla e converte aos máis vulnerables en reféns dun conflicto, todos perdemos a humanidade, esa humanidade que estaban aquí os representantes dos grupos da oposición dicindo que están emocionados, que se emocionen por ver a 74 familias. A solución non está na confrontación, está no diálogo real, no compromiso conxunto en administracións, empresas, sindicatos, sentados na mesma mesa, buscando saídas xustas, sen romper o fío tan delicado de atención diaria, porque neste servizo non hai marxe para o abandono. Cada ausencia ten rostro, nome e consecuenzas, e mentras tanto nós imos a seguir traballando para mellorar o servizo. Ou sexa que pasamos á votación. Votos a favor da expediente sancionador. Votos en contra. Abstencións. E pasando das 12 da noite se suspende o pleno municipal.